Boa tarde a todos os concelleiros e concelleiras da corporación e a todo o público asistente tanto no salón de plenos como os que nos seguides na nosa canle de YouTube. Imos a dar comezo a este plano ordinario do mes de setembro e empezamos cos asuntos da convocatoria que na súa parte resolutiva o primeiro punto é a aprobación de actas de sesións anteriores. Non sei se queren comentar algo. Sí, señor Rouco. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Observamos nas actas que se presentan aquí para aprobación que non figura o reconto de ausencias, non figuran tampouco as datas dos plenos no lugar no que debería figurar a data do pleno. Sigo. Non, hai outra cousa máis. Era por se... Digo a miña opinión. Eu a asistencia a sesións, en ambos casos, vexoas. Asistencia a sesións, sí e non. Pero o reconto que hai despois en cada punto. Claro, pero o reconto en cada punto, se dé o caso, dase nos ausentes que están presentes no pleno e que salen porque teñen un deber de absterse. Non me consta que houbera o caso. Se non figura, que non me consta que houbera o caso. Pode ser que houbera algún. Vale, eso queda aclarado. E a data, sí. Eu vexo na sesión do día 11 de xullo, que figuran tanto hora como data. Na outra sesión, que é do 1 de agosto, a data non figura. Colouse a data do 1 de agosto, que comezou a sesión ordinaria, comezou ás 8 horas e finalizou a hora que finalizara. Hai que corregir ese punto. Vale. E por último, gustaríanos apreciar que non foi recollido de forma literal na acta, entendida como documento escrito, a advertencia que fixo este portavoz no pasado pleno no que se trouxo a modificación puntual da RPT e no que se advertía que faltaba documentación, en concreto 2 informes, o do responsable de recursos humanos e outro de intervención, que eran necesarios para a correcta tramitación desta modificación puntual da RPT, tal e como figuraba en todas as sentencias xudiciais recollidas no propio informe de Secretaría. Esperemos que esta vez, aínda que só sexa como observación, esta advertencia sí que sexa recollida expresamente na acta do día de hoxe, tal e como así se fixo noutras ocasións dende que se instaurou o sistema de videoactas. Moitas gracias. Gracias. Ben, continuamos co punto 2, que é o expediente 113/2024, e a desafectación do local da Rúa Súa Fonte. Os que seguistedes o pleno extraordinario celebrado 1 de febreiro, recordaredes que trouxemos aquí unha aprobación inicial dun ben que é no que está a Fundación Eusón, e traíamos a desafectación, o cambio, porque figuraba no inventario do 99 como ben de dominio público e viñemos a aprobalo para que fora un ben patrimonial, xa que consideramos que era o correcto porque está cedido a un terceiro. Isto é un simple trámite, xa que é necesario para a aprobación definitiva un acordo plenario novamente. Pasolle a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Sendo coherentes co manifestado polo Grupo Municipal Popular no pleno de febreiro, onde se levou este asunto, tal como se acaba de decir, hai un momento, novamente o Grupo Municipal Popular volverá a posicionarse en contra de que se rebaixe o nivel de proteccionismo dos locais que son titularidade deste Concello. Lembramos aos que nos seguen que esta desafección o que provoca é unha modificación das normas que amparan a este ben público de tal xeito que, por exemplo, o goberno bipartito, se así o estimara, podería proceder á súa venda. Tal e como estaba antes cualificado, isto non podería levarse a cabo. Neste sentido, é sorprendente a dobre actitude do goberno local bipartito, na que, por un lado, rebaixa o nivel de proteccionismo daqueles bens que si ten contrastado que son de titularidade municipal, e, por outro lado, tende a apropiarse de bens dos que non ten título de propiedade debidamente acreditado. Lembramos, entre outros, o hórreo do Monte Castelo ou as fincas colindantes co cemiterio da Puída. Bens, todos eles, dos que a comunidade de montes veciñais de Burela xa aportou sobrada documentación que demostra que son os lexítimos titulares. Moitas gracias. Señora Fernández.
Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa tarde a todas. Primeiro salientar a gran labor social da Fundación Eusón, fundación que ten un impacto positivo na nosa sociedade e que fomenta a solidariedade e compromiso social. E segundo o BNG de Burela está a favor desta aprobación definitiva. Evidentemente xa estivemos a favor na súa aprobación inicial. Estivo exposto públicamente e non se presentaron alegacións, suxestións nin observacións, polo que agora o que queda é aprobalo para que o expediente quede resolto e así subsanar un erro que ven dende o ano 99. Moitas grazas. Señora Eiroa. Grazas, señora alcaldesa, e boa tarde. Boa tarde tamén ao resto de concelleiros, concelleiras, público aquí presente e que nos pode estar seguindo a través dos medios telemáticos. Ben, como ben dixo, esta é unha aprobación definitiva, xa se fixo unha aprobación inicial do mesmo punto anteriormente. Nesta ocasión, pois non temos máis que engadir que o que xa dixemos naquel pleno. Moitas grazas. Gracias. Nada, eu simplemente reiterar que un ben de dominio público debe ser de uso xeral e debe estar adscrito a un servicio público. Non é o caso, está cedido a un terceiro. Sen máis, aprobamos ou pedimos que se aprobe este punto por unanimidade. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Insistimos, a concelleira do BNG acaba de afirmar que non houve ninguna reclamación. Oye, que maior reclamación que a presentada por este grupo municipal no pleno no que se levou por primeira vez este punto, a orde do día, no que se advertía e non se negou por parte do goberno bipartito a posibilidade de que este ben, ao cambiar a normativa que o afecta, podría ser vendido por el en caso de necesidade, se así o estimara oportuno. Non decimos que o vai a facer nin que non, pero iso non foi negado. Obviamente, iso dá un baremo de incertidume para calquer veciño ou veciña de Burela que crea que é conveniente que o Concello sexa a salvagarda dos bens públicos de todos os veciños. Moitas gracias. Señora Fernández. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Señora Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa, o mesmo, nada máis que engadir. Grazas. Ben, procedemos á votación do punto. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra. 5 votos en contra, abstencións. Unha abstención. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2 dos asuntos da convocatoria. O punto terceiro, que é o expediente 1957/2024 e a solicitude de declaración de festa de interese turístico galego. Neste caso vai a defendelo a compañeira a señora Eijo. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todos. Como concelleira de festexos, é un orgullo poder iniciar este trámite para declarar as festas patronais de Burela co distintivo de interese turístico galego. Esta solicitude faise desde o Concello porque estamos a falar dunha das celebracións máis importantes da nosa localidade. Estas festas reforzan os lazos comunitarios polo arraigo popular e a unión das entidades asociativas que nela participan. Solicitar que unha festa sexa declarada de interés turístico en Galicia conleva varias ventaxas, tanto para a festa en sí como para a localidade onde se celebra. A festa recibe maior difusión e recoñecemento. Atrae a máis visitantes. Isto supón un impulso económico porque un aumento de afluencia xenera ingresos adicionais aos comercios locais, hostelería e servicios. Entón, estimúlase a economía de Burela. Tamén se fomenta a conservación e promoción das tradicións, a historia e a nosa cultura. Esta declaración de interese turístico galego trae consigo o apoio das administracións públicas en forma de subvencións e promoción adicional a nivel regional ou nacional. Si revisaron a documentación, a declaración de festa de interés turístico de Galicia precisa dunha serie de requisitos como son antigüedade, singularidade, arraigo, promoción, valor cultural e continuidade no tempo. A solicitude debe ir acompañada dunha memoria explicativa que xustifique o cumprimento destes requisitos e do acordo plenario donde conste expresamente a solicitude da declaración. Nun dos apartados da memoria explicativa falase do custo que supón levar a cabo as nosas festas patronais. Con isto xa vou responder á insistente curiosidade do Grupo do Partido Popular. Nos últimos 5 anos oscilou entre os 150.000 e os 180.000 euros. O Concello este ano aportou un 45%,
que estamos falando dun total de 81.000 euros, o que ven sendo menos do 1% do orzamento municipal. Isto supón que cada persoa censada en Burela aporta aproximadamente 8 euros. Recordar que fai moitos anos que a Comisión de Festas xa non pide colaboración económica polas casas, porque se contribúe desde o Concello. Retomando o requisito de promoción, unha das cousas que este ano potenciou a afluencia de asistentes foi a gran portada de luz que se colocou nunha das entradas do recinto feiral. Este tipo de acción supoñen un impulso a Burela. O custo que nos supuxo mellorar esta iluminación festiva foi de 4.700 euros. A parte, os gastos habituais que o Concello ven pagando son a zahorra para o arreglo do suelo do campo da festa no Porto, que son uns 3.400 euros, o elevador para cortar o verde da alfombra e o material como sacos de sal, as flores, tintes, que rondan os 9.300 euros, a subvención que se concede á Asociación das Festas Patronais, que son de importe 35.000 euros, e as tasas portuarias, que neste caso falamos de 10.088 euros. Por todo isto, e volvendo ao fondo do asunto, solicitamos o acordo do Pleno para poder presentar a solicitude da declaración. Gracias. Gracias, señora Hijo. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Sendo honrado, a verdade sorpréndeme. Sorpréndeme bastante. Neste punto, a verdade é que vamos a apoialo. Non podía ser menos, pero non esperábamos ter esta discrepancia que vamos ter agora. Vostede acaba de dar unha cifra públicamente. Esa cifra non se corresponde co que anda circulando por aí, con outras cifras que lle deu á Comisión de Festas. Nin de lonxe se corresponde. É máis nesas cuantías que está vostede desglosando, que non era sin tempo, que lle pedimos xa 2 veces, xa era 2 veces, e agora xa as temos, non gracias a vostedes precisamente. Nesas cuantías non, por exemplo, non incluiu os gastos de protocolo. Os gastos de protocolo non están incluídos aí. Por exemplo, non incluiu uns gastos que parece ser que hai que subvencionar as orquestas que non chegaron os cartos. Hai que meter un plus aí, que non sabemos como van maquillar, por dicirlo de algún modo. En total, vostede falou dunhos 81.000 euros. As cifras que vostede baralla están, ou que presentou por aí adiante, son de 98.000 euros. Hai un despace de case que 17.000 euros. É incomprensible. É incomprensible. Ou están enganando a todos os veciños aquí nesta corporación, neste pleno, ou están enganando a quen fixo o traballo duro, a quen asumiu o reto de traballar polas festas patronais de forma directa, acudindo aos locais, acudindo aos negocios. Alguén está enganando. Ou non fixeron ben as contas, pero tuvenos que facer ben, non? Porque se a uns lles dá unha cifra e aquí nos dá outra cifra totalmente distinta, como se come eso? O certo verdade é que é máis acertado o que poñen vostedes na memoria. Na memoria, ao final, poñen que aproximadamente o 50% o que aporta o Concello, sí. Eso sí que é máis realista que o 45%. Probablemente un pouco máis do 50%. Porque vostedes sabe perfectamente, a día de hoxe, o que custaron en total as festas patronais. E vostedes sabe as cifras que barallaron. Non entendemos por que hai algunha cifra, ahora mismo, así en frío en quente logo non podemos valoralo, ou por que ocultan certa información, ou por que non se dan a cifra real ahora mismo. Non o entendemos. Entenderémoslo cando analicemos, máis polo miúdo. Dende o Grupo Municipal Popular consideramos que todos os recoñecementos públicos que se fan aos actos lúdico-culturais que hai na nosa vila son necesarios. Iso sí, seguimos pensando o mesmo que en calquera outro expediente que se trae ao pleno. Este debe de estar ben presentado. Os que nos están a seguir agora no pleno, tanto en directo como nas súas casas, acaban de escoitar algo que dá a sensación de que non está tan ben presentado. Vemos que no mesmo non hai ninguna solicitude por escrito da Comisión Organizadora das Festas, algo que nos parecería oportuno, se ben non é indispensable. Observamos que hai varios puntos de obrigado cumprimento, que creemos que non están debidamente acreditados, e hai algún que, de non estalo de entrada, dificilmente se vai a poder acreditar no futuro. Dificilmente. Dentro destes puntos chama a atención o apartado, que acaba de decir vostede, o referido ao presuposto dos últimos anos. Realmente na memoria que traen aquí,
faise unha estimación, a grosso modo, moi interpretable, das cuantías. Fálase de entre 150 e 180.000 euros. Iso é unha notificación dun gasto, pero iso non é un presuposto. Vostedes non están a dicir as cuantías que se gastaron cada ano. É unha estimación así, a grosso modo. Dito todo isto, e tendo en conta que a Comisión de Festas nos trasladou que está de acordo con esta solicitude, dende o Grupo Municipal Popular só podemos apoiala e desexar que chegue a bo porto. Moitas gracias. Señora Fernández. Grazas, señora alcaldesa. Primeiro quero felicitar a señora Eijo, a Herminia, cronista oficial de Burela, a Andrea, a técnico de turismo, e a Martín Lestao polo gran traballo que fixeron para poder optar a ter unhas festas patronais de interese turístico galego. Esta iniciativa pode repercutir positivamente na economía da nosa vila, por iso, dende o BNG de Burela, estamos a favor. Moitas grazas. Señora Iroa. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nada, simplemente comezar dicindo que pois non estamos en contra de que se faga esta solicitude para que as festas de Burela sexan consideradas de interese turístico galego, pero como xa comentamos na comisión que mantivemos o lunes, pois estamos tendo algunha dúbida. Como ben dixo a señora Eijo, existen distintos puntos para facer este tipo de solicitudes, o arraigo, todas esas características que dixo a concelleira, pero tamén hai un punto donde hai que presentar uns presupostos. Estes presupostos solicítase que se presenten dos 5 últimos anos. Neste punto, pois, temos algunhas dúbidas, non sei se nos pode aclarar, porque claro, nos 5 últimos anos, se nos poñemos na edición 2024, que foi a deste ano, se contamos 5 edicións para atrás, 24, 23, 22, 21, 20, poñémonos no 2020. Lembremos que no 2020, no 2021, por desgracia, pola COVID que tivemos a nivel mundial, pois non se celebraron as festas de Burela. Entón, a primeira dúbida que temos é se nestes 5 últimos anos se están contando eses 2 anos que non houve festas de Burela ou se retrotrae os 2 anos anteriores, que sería 24, 23, 22, 18, 19. Serían os 5 anos onde se podría presentar os presupostos das festas, porque son os anos nos que, efectivamente, se celebraron as festas de Burela. Esta é unha das primeiras dúbidas que nos surxe, non sei se nos pode contestar a ela na segunda quenda de palabras. Seguindo no punto 4, neste punto dos presupostos, no informe que se presenta, que, por certo, efectivamente, é un informe traballado, colabora a cronista oficial de Burela, Herminia Pernas, con un informe que é outro dos puntos que se solicita que se ten que incluir para esta solicitude, e todo o traballo que leva, lóxicamente, merece o seu recoñecemento. Dende aquí se recoñece. Pero no tema presupuestario, témonos que dirixir á última páxina do informe, simplemente nun parágrafo que leo literalmente, porque non me leva nada ler o que dice. Cito literal: o custo dos últimos 5 anos oscilou entre os 150.000 euros e os 180.000 euros. O Concello aporta un 50%, que supón un % do orzamento municipal, converténdose na entidade que máis contribúe económicamente en nome dos veciños e veciñas de Burela. Despois, bueno, unha fraseciña máis, que remato, é que suporía unha aportación entre 7,5 e 9 euros por persoa censada en Burela, que foi o que comentou a señora Hijo. Claro, se nos paramos un pouquiño nos números e vemos que nos últimos 5 anos foi entre 150 e 180.000 euros e xa só neste ano se gastaron, como dixo a señora Hijo, 81.000, quedan 100.000 para 4 anos. Así, unha simple resta, non? Vale, o custo total, 5 anos. En esta rolda, pois, nada máis. Se me pode contestar simplemente a esa pregunta desde cando se toman os datos para facer esta solicitude. Moitas grazas. Señora Hijo. Sí que me apetece moito. Gracias. A ver.
entre 150.000 euros e 180.000 euros anuais. Non lle hai que restar a isto dos 5 anos. Isto entendeuse, non? Eu creo, vamos. Bueno. Seguimos. As contas son as que son. E non minto. E son os números porque os teño requete calculados. A min dime, direte, trouxo, deixou de traer, non me vale. Teño números, hai facturas, e están. Sabes que temos a sorte de contar neste caso co plan da Diputación, que subvencionou parte. Esa sorte que temos. Si conseguimos isto da Xunta, a Xunta dará 4.000 euros como moito. Será outra gran sorte que teremos. Pouco máis podo decir deso. Despois, saber cantidades exactas. Saben que as comisións non son sempre as mismas. O Concello é sempre o mismo. Por iso pedimos o desde o Concello. As comisións, o ano pasado foi unha, hai 2 anos foi outra, hai 5 anos foi outra. Non temos todos os datos. Temos os datos do Concello, pero non de todas as asociacións, porque cada unha, pois, recollía no seu libro de actas e o recollía. A información, de feito, isto é algo que quizás si alarga o Concello debería regular, porque estamos falando das patronais, non falamos da festa da tortilla que ten toda a honra do mundo. Vale. E con isto, nada máis, agradezco que voten a favor, se o consideran oportuno, e sobre todo agradecer a todos que participaron nesta memoria, que estou moi agradecida. Nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. O Concello é sempre o mismo? No, o Concello varía. É o mismo. É o mismo. O Concello é o mismo. Agora mesmo están gobernando un bipartito, no mandato anterior gobernaron en solitario, o Grupo Socialista. Os concelleiros que están agora gobernando só repiten a metade, máis ou menos. 3. O Concello confórmano tamén a corporación. E non é o mismo. E bueno, iso de dimes e diretes, oye, está quedando vostede bastante mal con algunhas persoas, e vostede sabe con quen. E sabe con quen, porque vostede sabe con quen se reuniu. Eu non quero tampouco significar aquí a ninguén. Esa sonrisa cómplice que a alcaldesa dá boa conta de que saben perfectamente do que estou a falar. E o Grupo Municipal Popular, como dixen en moitísimos plenos, nunca se equivoca. De momento, cando nos equivoquemos, oye, pois caeranos un chubasco, pero de momento non nos equivocamos, Atinamos sempre, sempre. Hasta ahora estamos esperando a que nos lean a cartilla por algo. Chegará o momento que, oye, somos humanos e equivocarémonos. De momento sabemos o que dicimos. E dicimos que vostede deu unhas cifras que non se corresponden co que acaba de dicir aquí agora. O mellor o que busca é que non quereríamos ter que chegar a iso, que as fagamos públicas. Van impedir que se fagan públicas as contas. Van evitalo. Porque constanos que, bueno, hai discrepancias neso, que se fagan públicas ou non. Veremos. Eu non sei o porqué, cal é o motivo. Sinceramente, agora mesmo non podo valoralo. Gustaríame ser tan hábil, pero non podo valoralo o porqué ocultan certas cantidades. Non o sei, pero seguro que ten a súa explicación. Porque senón é unha tontería non dicir a realidade. Oia, o Concello aporta tanto, pero por algún motivo, polo que sexa, non din esa cantidade. Insisto, nós vamos a apoialo, creemos que é bon e positivo, e nada, e esperamos que teñan éxito e que na documentación que seguramente lle requiran nalgún dos puntos, como xa acabamos de falar, podan presentala toda. Repito, hai un punto en concreto que se non é validado agora como está, vai ser dificilmente xustificable. Pero, bueno, eso xa é cousa do goberno actual de haber presentado así o informe. Bueno, a memoria. Moitas gracias. Señora Fernández. Grazas, señora alcaldesa. Nada máis que decir, nos votamos a favor. Señora Iroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, quedoume claro que polo menos son anuais o que dice aquí o informe. Claro, eu citei literalmente o que poño o informe. Se aparte de ler os informes temos que interpretalos e temos que entender o que vostedes queren dicir, se son anuais, pois ao final da frase poña o custo dos últimos 5 anos oscilou entre 150.000 e 180.000 euros anuais. Non sei se lle supón un esforzo importante
poñer esa descripción. E tendo claro que son anuais, bueno, non me contestou a pregunta se se recollen os anos da pandemia ou non, porque, como dixen antes, para facer a solicitude requírense os 5 últimos anos de presentar os presupostos das festas patronais. E, como ben deixou claro que son anuais, xa me coincide cos cálculos que puidemos ver da información que puidemos sacar do Concello de Burela, non? Gastos como taxas portuarias, subvención nominativa á Asociación das Festas de Burela, que, por certo, vostede dixo que eran 35.000 euros, pero creo que só lles van pagar 28.000, porque había aí 7.000 que se guardaron de garantía. Se me pode aclarar un pouquiño eso tamén. Tamén hai outros gastos como os servicios extraordinarios da Policía Local, das horas extras que fai a Policía Local, outros gastos como, por exemplo, foron o punto Lila de 2.700 euros, o aluguer de baños de 2.700 euros, e despois, bueno, todos os gastos que dixo a señora Eijo do material, subvencións, taxas e demás, non? E a todo isto hai que añadirlle o IVA. Eu, a información que puiden atopar referente ás festas de Burela foron sobre uns 171.000 euros aproximadamente. Seguro que me falta algo, seguro que hai máis cousiñas, non estou dicindo que sexa exactamente así, foi a información que puiden obter. Bien, claro, a solicitude require todos estes puntos, os puntos que mencionou a señora Eijo, máis estes puntos dos presupostos. Eu sigo cas miñas dúbidas no sentido de que se fai unha solicitude, se saben os requerimentos, por que non se elaboran un pouquiño mellor e se presentan como hai que presentalos. A resposta que tivemos ante esta duda foi que, bueno, que este é, como sempre, unha aprobámolo, pero despois, como nos van requerir información, xa vamos completando, e xa vamos solucionando os trámites, e xa vamos facendo, primeiro aprobámolo, e despois vostedes fagan o que consideran máis oportuno. Non pasa só neste punto, sino pasa, por exemplo, como pasou co plan de mobilidade, que aquí aprobouse simplemente facer un plan de mobilidade, e despois o resultado foi o que consideraron máis oportuno po equipo de goberno. Xa para rematar, volvo a decir como o que dixen ao primeiro, non estamos en contra de que se faga esta solicitude, e máis, estamos a favor, como así o expuxemos na reunión. O que non estou tan de acordo é, pois, eso, se van facer un informe que se dixo que foi moi traballado, moi, como poñía, saleu aquí na prensa o día 25, antonte, que era un expediente moi traballado, pois, bueno, ni sequera se detallan os que son os custes dunhas festas patronais. E pola miña parte, nada máis. Moitas grazas. Gracias. Ben, a ver, para poder solicitar isto á Xunta de Galicia, o DOGA, o que solicita é que haxa un acordo plenario e unha memoria que é a que está no expediente. De unha memoria, que non é un informe, é unha memoria moi traballada na que participaron todas as persoas que aquí mencionaron. Do único que se preocupa os señores e señoras do Partido Popular, máis o sexto concelleiro do Partido Popular tamén, é da parte económica. Saben que non lles gusta a vostedes? É que a min o que me chama a atención é que estarían contentos de que non nos lo deran. Esa é a mensaxe que lanzan aquí. Estarían contentos de que falláramos, de que Burela non tivera isto, simplemente porque o pedimos nós. Simplemente porque o pedimos nós. Non sei por onde empezar de todo o que anotei. 35.000 euros que se dan de nominativa, pero en realidade son 28.000 porque se deixa algo en concepto de garantía. Non, señoreiro, infórmese, por favor. É a primeira vez que se dá un anticipo para poder traballar non solamente en esta nominativa, sino nas de concorrencia competitiva, para que as asociacións e os clubs deportivos poidan empezar a traballar con ese anticipo que se outorga mayoritario e xustifican ao final que é cando se paga o resto da subvención, cando aportan ao Concello as facturas. Isto faise para dar aire ás asociacións e que non teñan que anticipar todo
e despois recuperar esa subvención. Ese tono de advertencia que se non queremos que se fagan públicas, mira, voulle contar, señor Rouco, é a primeira vez, polo menos en moitísimos anos, que o equipo de goberno está en relación absoluta, eso podello preguntar á Comisión de Festas, tanto tal que compartíamos un Excel a diario para ver os gastos que había, os gastos que non había, todos os custes, para ter transparencia total. E máis, esta cantidade que damos probablemente nin nunca se valorou tan pormenorizadamente, porque, por exemplo, a zahorra que se invirte, que son eso, pues casi 3.400 euros para igualar o suelo de portos, pois non era un coste, solo se metía en ese total, bueno, a orquestas, a iluminación, a alfombra floral. Por exemplo, dentro da alfombra floral tampouco se contemplaba pois, ese alquiler que necesitamos para cortar todo o verde esas semanas previas. Por que aminoramos o plan Diputación? Igual non o saben, eu entendo, e porque ao non estar aquí non o saben, espero que nunca cheguen a estar, por outra parte. Deixannos modificalo. Vale, cando en outra partida non se consume, deixannos modificalo e reorganizalo para xustificar con facturas todo o plan Diputación. Neste caso foi o que se fixo porque, pois en este caso, é unha entidade que sí que apoia, que ten un plan no que reparte entre os 67 concellos dun xeito bastante igualitario. Ao mellor se outras administracións tamén o fixeran, non lle preocuparía tanto que o Concello de Burela tuvera que invertir un 50% nas súas patronais. Pero é así. Entón, o Concello en que se ampara sempre? Pois no plan Diputación, para poder aminorar ese diñeiro que gastan os veciños e veciñas de Burela. En canto á dúda do señor Eiroa dos últimos 5 anos de que se piden presupostos, en ese texto do DOGA non pon explícitamente hasta como hai que desgranar eses orzamentos. O mellor, efectivamente, no requerimento que nos veña, pois nos piden que sexan uns presupostos máis pormenorizados que os temos. Pero na memoria vai un apartado falando desa parte económica na que expoñemos esa media que se estima de custe. Evidentemente, o ano da pandemia esperamos non volvelo a ter que sufrir, co cal exponse unha media do que consideramos que poden costar as festas patronais para o noso pueblo. Creo que non teño moito máis que decir, simplemente deixen de esas frases de anda circulando por aí, e que somos un goberno que non é transparente cando somos absolutamente todo o contrario. Esas risas cando toma a palabra, a verdad, deixan bastante que desexar, pero bueno, por non ensuciar que é o que queren en este punto, sen máis procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Moitísimas gracias. Ben, pasamos xa á dación de conta, non sei se teñen algo que comentar. Sí, moitas gracias. Estou sorrindo, señora alcaldesa. Son unha persoa feliz. Acórdese do que dixo hai un momento, Ao mellor, ao longo deste pleno, se acorda de algunha frase que acabo de dicir. Descoñecemos o que pretende con esta dación de contas que nos trae aquí hoxe a este pleno. Descoñecémolo totalmente. Non sei se é que queren que lembremos facturas nas que non figura nin contía nin beneficiario. Non sabemos se é iso. Non sabemos se queren que lembremos gastos de protocolo próximos aos 5.000 euros. Descoñecémolo. Non sabemos se queren que lembremos gastos de transporte de viaxes de case 4.000 euros sen que especificar nada máis. Pa que foi, nin pa que non. Non sei se quere que lembremos gastos de comunicación abonados a un particular uns 1.500 euros ao mes. Non sei se quere que lembremos todas as consultorías que se contratan fora de Burela. Entre unhas e outras, nesta dación de contas, superan os 20.000 euros. Non sei se é iso o que queren.
Ou se, por outra banda, o que pretende é que lle digamos que vostede volve a presentar a mesma dación de contas que presentou no pleno do 1 de agosto. Non sei se quere que lle digamos iso. O mellor quere que lle digamos iso. Ou se quere que lle digamos que nos últimos 2 meses, como non nos trae outra dación de contas, vostede dá a sensación de que non asinou ningún decreto de alcaldía, porque nos presenta agora. Volve a presentar a mesma dación de contas que hai case que 2 meses. Exactamente a mesma. Pero, bueno, hai unha última posibilidade, que vostede non fixera nada do anterior e que, unha vez máis, se confundira e traerá un expediente ao pleno que xa trouxo no pasado. Moitas gracias. Tamén pode existir a posibilidade de que o secretario neste caso cargara esa dación e nada máis. Neste caso, supoño, vamos, no comprobei, estou mirando, estou comprobando. Non sei. Entendo que este libro de decretos subíndose ao expediente, entendo que me equivoquei. A idea miña era subir os decretos que non eran entre o 1 de agosto, bueno, entre o 1 de agosto, 20 e pico de xullo, porque non se convocou o anterior pleno até o luns pasado. Se non é así, estou comprobando, pido desculpas. Non sei se pasa igualmente na dación da contra da Xunta de Goberno local, imagino que non. Reitero os desculpas. Gracias, señor secretario. Non sei se queren engadir algo máis, porque todo esa a retaíla que acaba de soltar en roos e preguntas as contestaremos. Pasamos ás mocións, e a primeira moción é a presentada polo Partido Popular, moción para a posta en funcionamento da Radio Pública Municipal de Burela. Señor Rouco. Sí, unha dúda. Entón, este punto dos dacións de decretos de alcaldía, como queda? Ou que pasa con el? Que... Traerase no seguinte pleno a dación de contas correcta. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Bueno, como decía polo baixo, sin ánimo de interrumpir a ninguén, que, como ve, non nos equivocamos. Esta é a maneira de proceder do goberno local, habitual, moción que traemos aquí agora ao pleno, para a posta en funcionamento da Radio Pública Municipal de Burela, que sustenta na seguinte exposición de motivos. Tendo en conta a importancia de todas as formas de comunicación e de información especial as de carácter público destinadas ao entorno social máis próximo que tratan de dar un servizo á comunidade, tocando temas de interese para esta, o Grupo Municipal Popular de Burela propón a presente moción para a súa aprobación se procede polo Pleno Municipal en base ao seguinte punto de acordo único, que o Goberno Local do Concello de Burela tramite a posta en funcionamento da Radio Pública Municipal dotándoa de contido diario, veraz e non sectario, para crear un espazo seguro de información que die cobertura a todos os puntos de vista e que estea baseado nos temas que lle interesan á nosa veciñanza. E polo de pronto, nada máis. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, sí. A ver, é que o señor Rouco ten a tendencia a complicarnos moito as cousas, sobre todo cando queremos chegar a acordos e cando queremos levar as cousas en botón, porque eu tiño un inicio da exposición bastante en positivo, pero claro, o que acaba de facer no tema da dación de contas, pois xa é como se emborranara, porque eu creo que o secretario deste concello nunca o interrompeu a vostede, entón está feo, digamos que é raro que vostede, cando ele está explicándose e intentando explicar o que pasou, vostede o interrompa, pero bueno. E logo o grupo municipal do BNG sí que se equivoca, somos humanos e equivocámonos, non acertamos sempre, non temos ese poder, nin ese superpoder, pero bueno, o que sí é que somos honestos, entón se detectamos un erro decímolo, non pasa nada, vostedes detectaron un erro e aproveitaron para facer unha performance un pouco especial aquí no pleno, pero bueno, cada un queda retratado e califícase por si mesmo co seu proceder, non? Como actúa en cada según que situacións. Bueno, indo xa polo rego no que é a moción que traen, que o que nos gusta é que sobre todo que fagan propostas en positivo e con ánimo de construir, que é diferente, como acabamos de comprobar durante o que vai deste pleno, é diferente do que sucede habitualmente. Claro, é que con respecto ao acordo que traen, o que formulan, creo que ninguén pode estar en desacordo. Un contido diario veraz e non sectario para crear un espazo seguro de información
que dé cobertura a todos os puntos de vista e que estea baseado nos temas que lle interesan a nosa veciñanza. Niso naide pode estar en desacordo, eu creo. Logo, despois é importante aplicalo sempre, tanto na radio como nas redes sociais e nas notas de prensa que se envían para publicar, non? Pero iso xa é, polo que se ve, é outra cousa. E ben, como estamos a falar de contido veraz e non sectario, pois eu voules a contar un pouco o que aconteceu coa radio municipal desde que nós estamos aquí. É posible que vostedes xa o saiban, polo que sexa, pero, bueno, eu vou non contar porque creo que a obriga, pois, eso, dar información veraz e non sectaria, non? Non se crean vostedes que estivemos parados co tema da radio, porque non nos deu xa moito tempo estar parados, porque casualmente na primeira semana de mandato apareceu un inspector de radio que foi directo á Casa da Xuventude, ni siquiera pasou polo Concello a preguntar, sabía exactamente onde tiña que ir, foi directo pola emisora, preguntou, chegou ao técnico que había traballando na Casa da Xuventude e dixo que o levara á radio, que quería revisar como estaba. Tamén logo, cando nos chamou e falou cos técnicos municipais, dixo que era unha revisión que non era sancionadora, que era meramente informativa, pero que detectou que había unha emisora que non tiña licencia, que iso era irregular. Evidentemente que non podíamos emitir no espazo radioeléctrico en ningún caso, non? Nós, evidentemente, unha vez que soubemos iso, asegurámonos de que non ocorrera efectivamente que se emitira sen ter licencia, porque non podíamos cometer esa ninguna irregularidade, pero tamén estábamos tranquilos porque polo que nos dixeron, bueno, o que nos fixeron chegar con quen consultamos é que a falta de mantemento da emisora durante tantos anos tiña fora de uso, entón xa non se, ni siquiera era capaz de emitir, non? E nese momento comezamos a traballar para ver os pasos a seguir para a recuperación ou dispor dunha nova licencia para volver a ter o servizo de radio. Revisamos todo o que di a lei, tanto o Real Decreto 1273/1992 de 23 de outubro do Ministerio de Obras Públicas e Transportes, como o Decreto 102/2012 do 29 de marzo da Xunta de Galicia, do que se debe facer para solicitar e adquirir unha licencia municipal de radio local. Tamén preguntamos a Dirección Xeral de Medios para ver os pasos a seguir de primeira man e buscar asesoramento, que aí non aquí tivéramos moito éxito, todo hai que dicilo. Falamos con compañeros de outros veciños, como a Foz ou Valadouro, onde se que teñen licencia de radio para que nos contaran a súa experiencia. Falamos con persoal que traballou en Radio Burela, con membros de Cuac FM vinculada á Universidade da Coruña, con representantes de Muga Radio Fusión, que foron os que inicialmente, cando se creou a antiga Radio Burela, colaboraron ou para a súa xestión nun convenio de colaboración que se estableceu ao principio, e precisamente nunha conversa con este representante, dun representante desta entidade, díxonos que el quería, ou que lle pareceu un seu parecer, era que nós ainda dispoñemos dunha licencia provisional derivada daquela situación de que se solicitara a licencia para a radio. Entón, nós o que fixamos foi volver a poñernos en contacto coa Dirección Xeral de Medios para preguntar se era certo que dispoñemos esa licencia provisional que puidéramos continuamente emitindo mentre solucionamos a situación, pero na Dirección Xeral de Medios o que nos fixaron ver ou nos informaron é que, polo que fora, en 2016 algún membro deste Concello pois pideu que se renunciou expresamente á licencia provisional, polo cal, pois efectivamente, seguíamos ou non tiñamos licencia de provisional. Tamén tivemos a sorte de contactar con un enxeñeiro de radio que foi precisamente, que despois descubrimos que falando con ele foi precisamente o que fixo a memoria técnica inicial para a primeira solicitude da radio, e que o que nos fixo ver é que, bueno, se ben os pasos que estábamos tentando seguir e que estábamos, que ahora vou detallar, e que estábamos seguindo para conseguir a licencia de radio eran os oportunos, e non era fácil, era un camiño que non era nin fácil, nin curto, nin sinxelo, non? Paso xa a falar do proceso que hai que seguir para ter a licencia da radio, que é o que está marcado pola lei. En primeiro lugar, evidentemente, hai que facer unha solicitud de licencia, que é o que marca o artigo 24 da lei. Para esa solicitude é necesaria a acta do pleno na que se aproba facer a solicitude, unha memoria técnica, unha memoria explicativa, o proxecto de viabilidade económica e un regulamento, sobre todo un regulamento de organización e funcionamento aprobado polo pleno que ni siquiera o tiña a anterior radio, xa veremos por qué. Para garantizar a autonomía de xestión directa e coteada dos servicios con respecto aos correspondentes antes do goberno, hai que suscribir un correspondente contrato programa que deberá ser sometido ao informe preceptivo da autoridade visual competente da comunidade autónoma. Debe ter este programa ou este contrato programa debe ter unha vixencia de 9 anos e pode se renovar ou prorrogar cada 9 anos, non? Neste debese prever que se garantan os fondos necesarios para a adecuada prestación do servicio e definir os obxectivos específicos do servicio público que deberán ser asumidos polo ente ou organismo xestor.
Logo disso, unha vez que se concede a licencia, hai que levar un proxecto técnico, e unha vez aprobado ese proxecto técnico, coas súas particularidades, e para o que hai 3 meses para presentar, procederíase á execución de obras e instalacións para a inspección e autorización da posta en funcionamento, por cal se dispón de un ano de prazo. Como ven, o proceder non é fácil, e sobre todo, e tendo en conta que o que nos informaron de que este proceder é largo, e sobre todo, a parte fundamental é a disposición económica, é dicir, a financiar o servizo. Claro, nós estamos estudando a viabilidade do proxecto, porque evidentemente o que non vamos a establecer un servicio que seña deficitario, ter a persoal ou a unha ou varias persoas realizando un traballo de forma precaria, non? Que é o que viña acontecendo. É o que, cando soupemos da realidade da radio, intentamos solucionar de contado. Entón, nós, claro que evidentemente nos gustaría que houbera un servizo de radio, pero polo de agora non somos quen de atopar a forma de darlle forma, e sobre todo de atopar financiamento, darlle un soporte legal que protexa sobre todo o traballo que ali se faiga de forma digna. Cando menos nós en solitario como Concello de Burela vemos que de momento non atopamos a forma, pero seguiremos traballando en diferentes formas que podamos atopar para leválo a cabo. Evidentemente, si o acordo que vostedes plantean, ao cal lle sigo insistindo que nos parece unha proposta en positivo, pero a día de hoxe nós non podemos suscribilo, porque logo a mellor non somos capaces de chegar a ese destino. Entón tampouco queremos crear unha situación que seña de maior perigo para o Concello, e por iso non podemos estar a favor desta moción de momento. Moitas grazas. Señor Eiroa. Grazas, señora alcaldesa. Fíxome sentir como Antonio Banderas. Soy el guerrero número 13. Bueno, guerrero número 6 neste caso. Xa comentei algunha vez, se quere, paso o meu número de teléfono e negociamos o fichaxe. O que pasa que, bueno, temos que agardar ao mercado de inverno para facer os trámites. Ben, pois nesta moción que presenta o PP bueno, eu entendo aí un pouco máis xenérica de recuperar a radio local, de poñela en funcionamento, pois xa que temos aí unha instalación perfectamente preparada para iso, pois, home, pois estaría ben que se utilizase e que se poña a funcionar. Comezou o señor Pillado dicindo que na primeira semana se encontrou pois cunha serie de problemas. Corríxame, entendo que é a primeira semana na que despois de que vostedes entraran o ano pasado, non? En xuño do ano pasado. Vale, segueu comentando que, bueno, que no 2016 se fixera unha renuncia da licencia da radio. Vou comentar unha obviedade, pero lembramos que no 2016 quen estaba gobernando Burela xa era o Partido Socialista, que entrara no 2015 a gobernar con maioría. Claro, os problemas, as incidencias están perfectamente detallados por parte do señor Pillado. Eu, cando estaba escoitando, estaba pensando, home, a ver, están gobernando en coalición, non sei se falou co Partido Socialista, pois para preguntar por que isto foi así, por que sucederon estas cousas. Lóxicamente, a señora alcaldesa non, porque xa deixou moitas veces claro de que a ela só se lle poden requerir explicacións dende xuño do 2023, pero, bueno, o señor Fernández leva desde o 2015, pois igual pode aportar algunha información de por que se renunciou á licencia para funcionar ca radio, non? E repito, tampouco teño moito máis que engadir dicindo isto, que pois a moción do Partido Popular eu entendina desa forma. Non sei se é a intención coa que querían presentala, pois nós non estaremos en contra de que saia adiante. Moitas grazas. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Bueno, os que nos están a seguirnos no pleno, tanto en directo como en diferido, dénose de conta, eu xa me den de conta ao principio, cando vin que se explayaba moito o señor Pillado. Incluso anotei-no aquí. Vai a dicir isto: a retaíla de excusas que puxo para non apoiar esta moción. Non sei se deron de conta. A retaíla de excusas. O que acaba de apuntar aquí o compañeiro de Son Burela, do Grupo Mixto, é certo, oia,
seguro que saben o que pasou máis detalladamente no ano 2016, cando gobernaba o Partido Socialista, e que se perdeu a licencia de Radio Burela. E non, o proceder non é fácil, non, pero hai que traballar, señor Pillado. Hai que traballar. Acaba de decir, entre outras cousas, que non atopan financiamento, bueno, sacan peito de vez en cando nos plenos en que hai máis de 3 millóns de remanente. Financiamento, eu creo que hai para unha radio local, pública local, ou non? Non será? Se é que é verdade que hai ese remanente. Oiga, eu non sei. E no tocante a varias cuestións que dixo, vostede é moi afortunado, créanme, vostede é sumamente afortunado. É curioso, empezou a intervención falando de temas que non tiñan nada que ver ca moción, e casualmente, mire, vostede, a señora alcaldesa non interrumpiu. Que sorte ten vostede, Eso que non se ciña ao punto da orde do día. Que sorte ten vostede. Xa tuveramos todos esa sorte. Pero, bueno, non se pode falar de sectarismo, verdade? Non sei que será isto. A culpa de que non fixeran ben as cousas na dación de contas anterior vai ser nosa, ao final. Ao final vai ser nosa. É que fomos nosotros que subimos o expediente. Os que puxamos mal, unha vez máis. Pero os que nos siguen, pleno a pleno, danse de conta que isto é un proceder habitual. E dixámoslo desde o principio. E avisámoslos varias veces. E non fan por cambiar. Non fan por cambiar. Se tuveran máis mantendida, e menos... Bueno, deixámoslo aí. Por certo, equivócase. Eu teño un gran aprecio ao señor secretario, pero o señor secretario, neste mandato, en 2 plenos, non en un, en 2 plenos, interpeloume como se fora un concelleiro máis, O señor secretario está grabado, Non se preocupe que se fai falta, recuperámoslo, E poñémolo en redes sociais para que a xente vexa que non mentimos, Interpeloume como se fora, parecía outro concelleiro máis do goberno, case. O sea, que non me interrompeu nunca, eso non é certo. Dende o Grupo Municipal Popular, creemos que é unha proposta que non debería de ter maior problema, polo visto sí, para ser aprobada, xa que en precampaña electoral, non sei se se lembran vostedes, ou perderon a memoria polo camiño, en precampaña electoral, todos os grupos que acudimos á radio para un coloquio, debate, unha posta en común de puntos de vista, dunha persoa ben querida por todos e que fai un programa maravilloso, acudimos a radio e falamos de en positivo sempre da radio e falamos de que había que poñela en valor, de que había que poñela a funcionar, todas eran cousas, cousas que daban a entender que, iban facer vostedes algo, pero ano e medio despois vemos que todo segue parado. E como nós sí que somos coherentes co que dicimos en pre-campaña, sí que somos coherentes, pois tivemos que traer esta moción aquí. Estivemos esperando casi que ano e medio, a ver se facían algo, a ver se que propoñían algo, a ver se que traían algo, pero non trouxeron nada. E agora entendemos o porqué. Non parece ser que esteña dentro das súas prioridades, a pesar de que a ensalzaron de forma moi notoria. Non queren apoiar esta proposta porque a presenta o Grupo Municipal Popular, parafraseando un pouco a señora alcaldesa. Será por eso. Ben, é cousa súa. Sigan abrazando o sectarismo político e demostren un pouco máis o pouco plurales que son. Iso sí, non acusen do que van facer vostedes os que teñen fronte. Moitas gracias. Ben, xa sabía vostede que non íbamos a apoiar a proposta porque está lendo a contestación, co cal igual trae esta proposta porque sabe que se a aprobamos estaríamos mentindo aos veciños e veciñas. Nós facemos os deberes, facemos un traballo de campo, informámonos do que pasou en tempos pasados, porque isto é necesario para tomar decisións, e o que non imos a facer é condicionar o Concello se non estamos seguros. Isto é como cando compras un novo vehículo. O problema non é compralo, que podes ter o importe para facelo, o problema é mantelo. Entón, non se pode decir, costa esta inversión e como mantemos ese servicio con todos os servicios que queremos manter no Concello. Por exemplo, o SAF é un que hai que manter e que costa bastante diñeiro, como ben sabe. Entón, as prioridades marcámolas nós. Para eso somos o equipo de goberno. Non vai vir vostede aquí marcarnos as nosas prioridades.
E sen máis, secundar ao compañeiro Pillado, que é o delegado neste caso da Radio Municipal e o que está a traballar neste tema para poder, repito, tomar decisións. Cando fomos a gravar a Mariña Maravillosa, actualmente hai outros formatos, eso era un podcast que despois lanzas a outras radios públicas. Ese espacio si se utiliza para facelo deste xeito, xa que a innovación permite facer este tipo de grabacións con moi pouco custo, e entidades sociais poden facelo así. Por exemplo, o Club de Surf foi unha que non lo pideu e que utilizou. E sen máis, nós non imos apoiar esta moción. Moitas gracias, señor Pillado. Entendo que vedes que vou fazer o esforzo por explicarme mellor e espero que tamén me escoiten cando falo, porque a zona da lei non chega moito, porque se eu digo que a emisora non funcionaba, perdón, o importante é encender o micro tamén. Como ve, no grupo municipal do BNG a veces equivocámonos, non acertamos sempre como a vostedes. Ben, iba dicindo que, a ver se me explico ben, e vostedes tamén fan o esforzo de entendernos, porque se eu digo que a emisora non funcionaba e non emitía, entón, en perfectas condicións non estará a radio para comezar a funcionar, digo eu. Entón, claro, díceno como se só fora coller a vir a chave e presentar unha solicitude na xunta, non é exactamente así o que hai que facer. Logo refírense a que o que foi en 2016, cando se renunciou á radio, que o Breno só teñen que preguntarse quen xestionaba a radio en 2016, é o que non vou facer, eu non vou perder un minuto en pedirlle explicacións a quen xa non está e poñer ninguna excusa deste tipo. Vostede falou da reteila de excusas que puxen, non sei se é unha reteila de excusas. O Grupo Municipal Popular nunca se equivoca. Non sei se é unha reteila de excusas, é a realidade, o que eu contei é a realidade. Eu creo que non puiden ser máis claro coa exposición que fixen, que fun detallando todo o que nos aconteceu con respecto á radio. E despois dixo o de que nos siguen nos plenos, que saben o que... Eu creo que nos siguen nos plenos, estou convencido que a vostede tenlle moito aprecio, estou seguro que sí, a todos nós, pero sobre todo a vostede. E logo fala de sectarismo, volve a citar o sectarismo, xa o puxo no acordo, que claro, unha vez que o poño no acordo, logo siga falando do sectarismo, claro, xa me dá a entender, claro, se isto era unha proposta impositivo ou era unha trampa. Porque, claro, vostede fala do sectarismo. Eu non sei se vostede consultou, e ten con quen consultar, porque eu, polo que sei, vostede ten relación co seu predecesor, que era José María González Barcia, e el puido informar moi ben da radio en Burela. O señor José María González Barcia puido informar moi ben da radio en Burela porque foi o que xerou este problema. El foi quen iniciou un conflicto co anterior solicitude de radio e que imposibilitou que esa solicitude chegara a ser definitiva. Para que máis? Falando de sectarismo, el mesmo, cando despois foi alcalde, porque claro, cando foi alcalde meteu esas sentencias judiciais, meternos nun queixón. E cando foi alcalde chegou a ter o seu propio programa que se chamaba Cita co alcalde. Que eu non sei se iso é sectarismo ou non, pero a mi información veraz e non sectaria non sei se será un programa que se chama Cita co alcalde e que dé participación un pouco a todas as sensibilidades, para que non sabemos por qué, despois de ter ese programa e ter ese aproveitarse desa maneira do servizo que lle daba a radio, despois foi el quen decideu cerrar, e quen neste pleno decideu denunciar o convenio, e que foi o brazo executor do que teñamos este problema. Claro, dinos que temos que traballar e que temos que sacalo, claro, temos que nós, como habitualmente, solucionar un problema que xerou o Partido Popular. Eu xa sei que non foi vostede non ten culpa de nada, evidentemente non os que están aquí, pero ten que ser consciente de que esta é unha problemática que de fondo xerou o Partido Popular. E nós, claro, temos que traballar para solucionala. E temos que buscar a mellor solución, é unha solución que non volva a condicionar ao Concello de Burela, porque esa é a nosa responsabilidade. Agora, claro, se vostede volva a insistir no do sectarismo, é que igual, máis que unha proposta en positivo, nos está a atender unha planta. E como diría o seu compañeiro, Balseiro, dos coches apartámonos. Entón, claro, nós o que temos é que estudiar como vamos a poder levar a cabo este proxecto e cando o teñamos claro,
ou cando vexamos que é viable, pois teremos que acometelo. Porque, como ben dixo a alcaldesa, pois as prioridades marcámolas nós, evidentemente. Se nós traballáramos coas prioridades que marcan vostedes, non estaríamos respondendo a nosas obrigas e ao noso traballo. Porque temos que a responsabilidade do goberno nosa e temos que marcar nosas prioridades, non as poden marcar vostedes. Apreciamos a colaboración que tentan que facer, pero evidentemente temos que traballar coas nosas prioridades e non coas súas. Moitas grazas, máis nada. Gracias, señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Non sabía eu que había aquí un programa de radio que fixera o anterior, bueno, o señor González Barcia, ao estilo "Aló, presidente". Non, entendo polas palabras que dice o señor Pillado que era un estilo "Aló, presidente", do Nicolás, bueno, non sei se é do Maduro ou do anterior, esa persona tan democrática e pacifista ao que o BNG mostrou o seu apoio en redes sociais. Bueno, isto é simplemente un comentario co devenir da conversación, non? Escoitándoos, pois, póñense en riba da mesa máis problemas que virtudes, pois, para levar esta moción adiante, non? Que hai problemas de financiamento, que hai problemas técnicos, que hai distintos problemas que impiden que a radio se poña a funcionar, bueno, como se esperaría. Eu entendo que manter esas instalacións ten un custe para o Concello. Corríxanme se me equivoco. Entendo que esas instalacións, pois, o mantemento, non sei que gastos poden haber. Pois, non sei, hasta igual sería interesante valorar unha posible, digamos, un cerre completo, un peche completo. Porque se hai tantos problemas de financiación, de técnicos, de licencias, de non sei que non se vai poder facer nada ao respecto, pois polo menos que non esteña aí ese gasto. Liberaríase unha partida pois para poder empregar nalgúnha outra cousa. Eu, como dixen antes, pois estamos a favor de que se decide poñer a funcionar estaríamos de acordo e nada máis que engadir pola nosa parte. Moitas grazas. Señor Rouco, peche a moción. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Só lembrarlle que eu recordarlle que eu teño dotes adivinatorias. Xo demostrei nalgún pleno do mandato anterior. Non sei se lembra. E mal que lle pese ao BNG, mal que lle pese, mentre sigamos atinando nas nosas previsións, seguiremos dicindo que non nos equivocamos. Mal que lle pese. Hai problemas, como acaba de dicir o meu compañeiro, técnicos, de financiamento, todos son problemas. O que parece que non hai ganas de traballar para solucionar este asunto. Parece que o que... Estou facendo unha pequena parada, que está sonando un móvil por aí. Moitas gracias. O que parece que non hai ganas de cumplir co que se di en precampaña. Xa sabemos que é habitual e deberíamos escapar diso, prometer, para despois non cumplir. Vostedes, o día que fomos a esa radio, vostedes saíron de aí fascinados coas instalacións, todo era maravilloso, todo eran palabras bonitas, e incluso falaban en positivo de todo iso. Había que recuperar iso, tal. Ahora teñen a posibilidade de facelo e non o van a facer. Buscan excusas para non apoiar esta proposta. Por suposto que sabemos que nós non lles marcamos a folla de ruta, xa non lo dixo máis veces e témolo interiorizado. Pero o que si imos a seguir facendo é propoñendo cousas en positivo para Burela. E, aínda que non nos apoien ni unha soa das nosas propostas, que faremos moitas máis ao longo deste mandato, ninguén vai poder dicir que o Grupo Municipal Popular non presentou propostas para favorecer os intereses dos veciños e veciñas de Burela. Ninguén non vai poder dicir, porque ao mellor iso que lles gustaría, que non presentáramos mocións nos plenos, que estuvéramos calados, e que ni sequera intentáramos fiscalizar as súas accións ou falta de accións de goberno. Para rematar, vou lembrar a cousa tan dañina para vostedes e tan problemática que non parece ser que non poden solucionar, da proposta de acordo para a posta en funcionamento da Radio Pública Municipal de Burela. Que o goberno local do Concello de Burela tramite, unha palabra interesante, a posta en funcionamento da Radio Pública Municipal dotándoa de contido diario, veraz e non sectario, para crear un espazo seguro de información que dé cobertura a todos os puntos de vista e que estea baseado nos temas que lle interesan á nosa veciñanza. Isto parece ser que lles causa gran problema e que non o van a apoiar. Pois, bueno,
alá vostedes, pero despois non nos culpen a nós. Moitas gracias. Gracias, señor Rouco. No seu minuto de gloria non aproveite para quedarse soamente co final e non co que lle explicou o compañeiro Pillado e o fondo da cuestión. Nós facemos os deberes, facemos un traballo de campo e en función do contido que obtemos con toda a información temos que tomar as decisións. Sen máis, procedemos a votar a moción. Votos a favor? 6 votos a favor. Votos en contra? 7 votos en contra. Continuamos coa seguinte moción, neste caso é do Bloque Nacionalista Galego, moción para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. Señor Pillado. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Efectivamente, tenemos esta moción basicamente en contra do taxazo que quere meter, que nos impón Sogama, bueno, non lo impón a nós, impónllelo aos veciños e as veciñas, no noso caso aos veciños e veciñas de Burela, porque é obrigatorio por lei aplicar ese canon de Sogama nos veciños, non? Empezo lendo os acordos para logo pasar máis ao debate. Os acordos son o rexeitamento aos taxazos de Sogama aprobado en xullo e anunciado para 2025 que a Xunta de Galicia pretende aprobar, instala un xuro na política de residuos primando e incentivando a recollida selectiva, a reutilización e reciclaxe fronte ao costoso e anticolóxico sistema Sogama baseado na incineración, solicitar a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente e a Facenda e a FEGAMP para determinar as condicións do canon para o ano 2025 antes da aprobación do proxecto de orzamento da Comunidade Autónoma para este ano, e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galiza, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación de compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe primar o tratamento da proximidade dos bioresiduos con sistemas de compostaxe domiciliaria comunitaria. Ben, este tema de Sogama, que está ahora, por desgracia, na actualidade, retrotraeme cando empecé neste concello. En outubro de 2013 tuve o meu primeiro pleno como concelleiro, cando era bastante máis inexperto e tamén me equivocaba. E o tema era un pleno extraordinario sobre unha suba do canon de Sogama que volvía a querer impoñer a Xunta que o que xa mencionaba o señor, que llevando un saúdo, por certo, o señor González Barci, que seguro que nos está a ver, pois quería ser o primeiro concello de Galicia en aplicar o canon de Sogama aos veciños e veciñas de Burela. Nos, cando menos, decíamos que non había por que ser os primeiros cando se trataba de impoñerlle un imposto ou a subida dun imposto aos veciños, non? Ben, pero retrotraeme moito máis a cando eu estudaba. Porque o que se fai en Sogama, basicamente, como a maioría dos veciños e veciñas saben, é queimar residuos, enterrar residuos, é dicir, incinerización con valoración enerxética e soterramento de residuos. E cando eu estudaba, xa hai moitos anos, nos anos 2000, iso xa era unha técnica bastante obsoleta, ou unha técnica que había que superar. E iso é a clave de que Sogama teña que subir ese canon, porque o que está penalizado pola Unión Europea é a incinerización e o soterramento de residuos. E Sogama, desde a súa creación neses anos, alrededor do 2000 e 2004, dende aquela sigue a facer maioritariamente incinerización e soterramento de residuos. En concreto, o 60% é incineración, o 20% é soterramento, o resto é reciclaxe de unha ou de outra maneira. E iso é o que motiva que Sogama non lle den as contas e nos teña que aplicar unha subida do canon. E, como digo, vai a aplicar ao conxunto dos veciños e das veciñas. Para que, ademais, a Xunta de Galicia está enganando aos veciños, porque está publicando que vai aportar do Fondo de Cooperación Local unha cantidade, varios millóns de euros, cando se é do Fondo de Cooperación Local eses cartos xa eran dos concellos, é dicir, non eran cartos da Xunta de Galicia. E que ainda encima teñen a desfachatez de faltar ao respeto da intelixencia dos galegos e dos galegas, dicindo que vai aportar cartos á Xunta de Galicia, ou incluso encabezou os titulares do telexornal en polo menos un día, cando non é certo, porque son cartos que xa eran para dispoñer os concellos de Galicia. Entonces, a conclusión que nos sacamos de todo iso, que a ineficiencia e a incompetencia da administración autonómica é a que fai que agora teña que asumir máis costes, porque sigue insistindo nun sistema que está, como lles digo, totalmente superado, que é a incinerización e o soterramento de residuos. O que debería apostar, ou o que se debe
intentar consensuar un modelo novo no que se primen as mellores técnicas disponibles, con uns sistemas de máis cercanía, con reciclaxe, compostaxe, incluso apostando a reutilización, que diminúen en gran cantidade os residuos que hai que mandar, que ese é outro, o transporte tamén ten un certo coste, porque é un sistema centralizado en Sogama, no que a maioría dos concellos de Galicia que forman parte do sistema teñen que facer ou enviar por transporte terrestre os residuos a Sogama, eso tamén ten un coste ambiental. Entón, como eu digo, o máis lógico sería sistemas de cercanía nos que se aposte por recompostaxe, reciclaxe e reutilización e que seña, pois, que o coste tanto económico como ambiental seña máis reducido para a sociedade. E por iso nós temos que presentamos esta moción e esperamos que non la apoien, porque temos que estar en contra como Concello, como grupos políticos deste canon que directamente a Xunta, mediante Sogama, lle está impoñendo a todos os veciños e veciñas de Burela. Polo momento nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, señor Pillado, os veciños e veciñas de Burela e os galegos e galegas xa demostraron a súa intelixencia non hai moitos meses, e de forma notoria e clara, con maiorías absolutas. Xa demostraron a súa intelixencia. Oia, que queira vostede burlarse deles desta maneira, oia, eles xa demostraron a súa intelixencia. E máis, podese demostrar cada 4 anos a intelixencia dos veciños e veciñas, dos galegos e galegas. No tocante ao que acaba de dicir vostede, antes de seguir, porque teño varias cousas aquí apuntadas, é francamente sorprendente que por unha cuestión idéntica a esta, a principios do seu mandato, señora López Moreno, a titular da alcaldía chamou a atención a un portavoz desta corporación por considerar que iso que el traía non podía ser unha moción, xa que non era competencia plenaria. Está grabado. E que máis ben debería de ser considerada a súa proposta como un rogo. Esta vía argumental que estableceu vostede a principio do seu mandato é sorprendente como co paso do tempo mudou de idea, onde dixo digo, dice agora Diego. É realmente sorprendente. Por dicirlo de algún modo, lelle a cartilla a un compañeiro da corporación por un determinado proceder e vostede fai exactamente aquilo que criticaba. Os que nos esteñan a escoitar, que saquen as súas conclusións. Haberá quen diga que isto é incoherente de todo, que a titular da alcaldía de Burela ten unha actitude incoherente. Seguindo a súa vía argumental, a que tivo no pasado, nos referimos, esta é unha petición na que o Pleno do Concello de Burela non ten competencia ninguna. Non é competente. Logo, se non é competente para decidir, ten sentido un debate desta cuestión, pero non unha votación. Non ten ningún sentido. E chegado a este punto, queremos saber o que vai a decidir vostede. Vai seguir a liña a argumentar do pasado ou vai cambiar de idea como algún presidente que temos agora mesmo no goberno central? Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Señor Rouco, lóxicamente, vai cambiar de idea. É que naide nos cabe a menor dúda, non? Bueno, eu sinceramente neste punto, pois como non estou moi ducho no tema, pois non teño moito que engadir. Moitas grazas. Señor Pillado. Ben, é bastante increíble vese que o Partido Popular polo momento non ten absolutamente ningún argumento en contra da moción. Entendo que están a favor, porque non presentaron ningún argumento en contra. Xa na segunda intervención supoño que se desatarán as hostilidades, pero claro, dice que eu me burro dos veciños e das veciñas. É dicir, a Xunta de Galicia quere subir a taxa do lixo aos veciños e veciñas e eu estou me burlando deles. É que establece unhas relacións que a verdade é que hai que traballalas moito para establecelas, porque aquí a Xunta de Galicia o Sogama imponlle un canon aos concellos que obrigatoriamente ten que repercutir nos veciños e nas veciñas e eu estou me burlando dos veciños e das veciñas de Burela, que a verdade é que é fascinante. É fascinante a súa forma de
de enlazar e de trazar os argumentos que, como digo, non ten nada que ver con Sogama e co que aquí estamos a falar. Tampouco ten nada que ver Venezuela co que aquí estamos a falar, pero bueno, xa saleu o comodín de Venezuela, falta o de Esquerra Republicana, Bildu e ETA, pero bueno, supoño que non o sacarán, ou igual sí, non sei. Volvendo, como digo, un pouco ao rego, resaltar que algo que non dixen antes, que a Xunta de Galicia neste tema de Sogama está pedindo ao goberno estatal que retire esas, bueno, eso que lle impón a Unión Europea, esas penalizacións ao que se fai en Sogama, e incluso que revirta a situación en canto ao imposto que a propia Xunta de Galicia reclamou, pois se non me engano, en 2022, que foi a única competencia que a Xunta de Galicia desde 2009, en 15 anos, reclamou do Estado, que foi de xestionar o imposto ao lixo, e ora, pois, ao mesmo tempo, está a pedir ao Estado que se faiga outra vez cargo, algo que nos parece bastante salientable tamén, pero bueno, o certo é que a Sogama non lle dan as contas, e a Sogama non lle dan as contas porque lonxe de traballar, como decimos, nun sistema moderno actual que prime as técnicas máis respetuosas co medio ambiente, tamén as máis eficientes e rendibles desde o punto de vista económico, o que fixo foi facer ata 750 millóns de euros de inversións en proxectos para insistir nese sistema, sobre todo de incinerización e soterramento. Entón, claro, como vemos que a deriva que toma Sogama e que toma a Xunta de Galicia, que forma parte de Sogama xunto ca empresa Naturgy, ainda que, bueno, aí tampouco hai moita transparencia, vostedes saben, aquí é insistir no camiño hacia ningún lado, porque evidentemente desde o punto de vista medioambiental é do que se está a traballar na Unión Europea con respecto ao tratamento de residuos sólidos urbanos, pois vémonos obligados a pedir a retirada desta suba do canon e o frontal rexeitamento e a solicitar un debate no que se intente cambiar o rumbo e que estas medidas non vayan a repercutir nos veciños e nas veciñas. Por iso cremos que é unha obriga do Concello de Burela mirar polo interese xeral dos veciños e das veciñas, e a única forma é que non se aplique este canon de Sogama. Moitas gracias. Gracias, señor Pillado. Señor Rouco, vostede sabe de sobra que esta moción se está presentando en todos os concellos de Galicia, en todas as diputacións. Eso sí, cando non son da súa cor. Algo que non entendo, porque afectados están todos os concellos galegos. E sábeo. E sabe que aquí sí cabe moción para poder decidir e instar a quen compete. Cedo a palabra, señor Rouco. Moitas grazas. Antes de continuar, entendo que se vai a votar. Cambiou de opinión, entón, con respecto ao principio do seu mandato. Quere comentar algo sobre a moción? Vais a votar. Eso necesito para saber o que teño que seguir facendo. Por suposto que se vai a votar. Por suposto. Bien. Acaban de comprobar os veciños e veciñas de Burela, que nos están a seguir aquí na sala, e os que nos están a seguir dende as súas casas, que, bueno, non sei se é cousa do socialismo ou é de algúns socialistas, a necesidade de cambiar de opinión constantemente. Bueno, ben, fíxense vostedes o que dixo o señor Mario Pillado, que malo malísimo está facendo Sogama, que malo malísimos somos todos nós. O que non dixo o señor Pillado, non sei se o obviou intencionadamente, son mal pensado, pero non tanto, non sei se o obviou intencionadamente, ou é que o descoñece, o que non dixo é que esta subida na tasa que ten que aplicar a Sociedade Galega do Medio Ambiente ven derivada dunha disposición que está marcada por Madrid. O señor Sánchez, podendo non aplicar esta suba, acórdase o que lle dicía vostede ao señor González Barcia, por que temos que ser os primeiros en aplicala? Naquel tempo que gobernaba o señor González Barcia. Pois o mesmo lle poderían dicir os socialistas e vostede, do BNG, que ás veces non sabemos moi ben para que lado vai, podía pedir vostede ao señor Sánchez. Vostede sabe que a Sociedade Galega do Medio Ambiente non subiría a tasa se non mandan os criterios de Madrid. Se en Madrid a Sociedade Galega do Medio Ambiente lle suben a tasa, ela ten que transferir. Non lle sona nada disto.
pois deberíalle sonar, porque vostede apoiou coa súa abstención no seu momento unha decisión que sí que tomaron o señor Fernández Rey e a señora López Moreno no seu día, cando foi a aprobar o tasazo de cando gobernaba o señor Alfredo Llano. Esa suba desmesurada, por exemplo, ás terrazas dos locais de hostelería de Burela, nas que, en algún caso, case que lle duplicaron o precio por metro cuadrado. Lóxicamente, os hosteleiros teñen que transferirlle esa suba aos consumidores, a todos nós, aos veciños e veciñas de Burela, que acaba de falar e mencionar en un momento, señor Pillado. Sonalle algo disto? Sonalle algo disto? Vaya, cando o fai a Sociedade Galega do Medio Ambiente, porque na Xunta de Galicia está gobernando o Partido Popular, é malo, malísimo eso. Cando fai o Concello de Burela, no que goberna o PSOE ou o bipartito, non hai ningún problema. Que cousa máis curiosa, que cousa máis curiosa. Se o goberno central grava cunha nova tasa, como acabo de dicir, a Sociedade Galega do Medio Ambiente, é lóxico que esta se traslade aos concellos. É exactamente o que fixeron vostedes aquí, como lles acabo de dicir hai un momento. E fíxense, o señor Pillado tamén mencionou que a Sociedade Galega do Medio Ambiente, Sogama, o facía fatal, e que nos iba a gravar dunha maneira desmesurada. Ben, fíxense vostedes, datos oficiais, GHK en Guipúzcoa, a empresa que xestiona ali, 214 euros de media por tonelada no ano 2024. Tirme, en Baleares, 115 euros por tonelada no ano 2024. Sirusa, en Cataluña, 112,7 euros por tonelada no ano 2023. Diputación de Vizcaya, agora será máis para a actualización do IPC. Diputación de Vizcaya con Zabalgarbi, 119 euros no ano 2024. Tircantabria, en Santander, bueno, esta sí, esta é unha das dúas que está por debaixo, curiosamente, Sogama. Xa acabo de desvelar o que quería reservar para o final. 94 euros no ano 2024, e Cogersa, en Asturias, 96 euros no ano 2024. Son as dúas únicas sociedades, as dúas únicas que están por debaixo de Sogama en precio, euros por tonelada. As dúas únicas. En Galicia, a parte de Sogama, para aqueles que non sepan, hai outros dous consorcios. O Consorcio das Mariñas en Nostián e a Mancomunidade da Serra do Barbanza. Ambas as dúas por riba da tasa que está a cobrar agora mesmo Sogama. 119 euros no ano 2024 a primeira e 150 euros no ano 2024 a segunda. Coa súa este tasazo imposto por Madrid polo señor Sánchez, ao que o señor Pillado non lle quere dicir nada, o precio medio de euro por tonelada que pasarían a pagar os concellos de Galicia nos que está implantada esta sociedade sería de 108 euros por tonelada. Como poden comprobar, a terceira máis económica. A terceira máis económica. Podería ser a primeira, oxalá, pero, oye, menos dá unha pedra. Así que, miren, co malo malísimo que o está facendo Sogama, oye, imagínese se o chega a facer ben. Moitas gracias, señor Pillado. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Señor Pillado, efectivamente, ten razón. Aquí Venezuela non ten nada que ver, pero, bueno, eu o tema de Venezuela comentei no punto anterior, cando estábamos falando da radio, vostede fixo a comparación de que un anterior alcalde tiña un programa e eu dixenlle, bueno, que o tiña así tipo aló presidente, simplemente para aclarar que foi no punto anterior, non neste. Ben, como dixen antes, eu non dispoño da formación nin da información suficiente como para valorar tan profundamente o punto, como están facendo vostedes. Fríamente, e tomando un pouco de perspectiva, eu considero máis un tema a outros niveles, a nivel nacional, a nivel autonómico, pero que, bueno, que aquí nos concellos serven para interpretar estes movementos políticos, non? Movemento número 5 das taxas a outros niveles. Como dixen antes, non teño moito máis que engadir. Moitas grazas. Señor Pillado, ten o turno de peche de moción. Ben, a mí acusouseme no punto anterior, na moción anterior, de usar unha retería de excusas, pero aquí falouse das terrazas cando estamos a falar de Sogama, se iso non é unha excusa. Pois non sei, como digo, argumentos, agora algún, pero máis ben poucos en
en contra da nosa moción. Logo, aclárense, nós temos claro, pero aclárense, o BNG, ou somos o PSOE ou somos bolivarianos, porque dícenos por un lado que apoiamos a Maduro, por outro lado que estamos con Pedro Sánchez, aclárense, nós temos claro o que somos, pero aclárense vostedes tamén. Con respecto aos datos que deu, claro, non está mentindo, case, pero non está mentindo, pero sí que está tergiversando a realidade, porque fala dunhos datos, pero claro, se nesas sociedades a cantidade que se envía, as toneladas que se envían a tratamento son moito menos, o montante total que van ter que asumir os concellos vai ser moito menor. Se é a diferencia de Sogama, que é a na que máis cantidade se xestiona, porque é o sistema, a sociedade máis centralizada, o prezo que asumen os concellos é moito maior. Porque se non se establecen sistemas de compostaxe, sistemas de reciclaxe de cercanía, sistemas de reutilización que aminoren a cantidade que hai que enviar a tratamento de incineración e soterramento, pois evidentemente o precio, porque seña máis baixo, vai supoñer en termos absolutos e no que repercute aos veciños moita máis cantidade, non? Ben, falou tamén vostede de datos, eu insisto no dato que din anteriormente, por non estenderme moito, son os case 750 millóns de euros que a Xunta de Galicia investeu en proxectos para repercutir ou para seguir insistindo nun sistema que, como lle digo, e aí vostede sí que minte, non é que o Estado español impoña unha subida dunha taxa, é que o que se está a penalizar é a incineración e o soterramento, que é o que está a facer Sogama. Entón, ese é o problema que ten Sogama, é polo que ten que subir o canon. Ese é o problema que ten Sogama. Non que o Estado, porque lle dé a gana ou libremente, impoña un taxazo, senón que o que impón é Sogama porque as técnicas que está a emplear están penalizadas. E non fixo absolutamente en 20 e tantos anos ningún esforzo por modificar esas técnicas e por reducir a cantidade de residuos que se incineran e se soterran. Entón, non engaña aos veciños, porque ao final vostede con esta postura está defendendo única e exclusivamente a postura da Xunta e dando as costas aos veciños e ás veciñas de Burela, que son os que van a ter que pagar este taxazo. Porque a lei obriga a que se repercuta o canon de Sogama nos veciños e nas veciñas. E por último un apunte, sen máis acritude que é do comentario, señor Eiroa, poden ser temas a nivel nacional ou estatal, pero que non vai, como dixen, que non vai a sufrir ou onde vai a repercutir é nos veciños e veciñas de Burela. Por iso nós pedimos a retirada deste aumento do canon de Sogama e iniciar un debate no que se poidan establecer outro sistema que seña máis eficiente tanto económica como sobre todo medioambientalmente. Moitas grazas. Ben, procedemos á votación do punto. Votos a favor da moción. 7 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, abstencións, unha abstención. Continuamos coa seguinte moción, neste caso tamén é unha moción polo mesmo tema, do Partido Socialista, vai a ser o compañeiro Ramiro Fernández quen a defenda. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, vou intentar ser pragmático neste punto, non aburrir a xente que temos aquí, non, que está nas casas, con outra vez volver a repetir o mismo debate. Bueno, en primeiro lugar, estar de acordo co señor Rouco nunha cousa, tomen nota. Os veciños de Burela son moi inteligentes e cada 4 anos deciden. Eso é a realidade. Tome nota. Bien, vamos ir á moción xa. Bueno, aquí o que se trata, efectivamente, é unha subida que entendemos que é desmesurada por parte de Sogama. Non vou entrar na guerra política que xa se fixo, evidentemente, isto ven dunha directiva europea que evidentemente penaliza a día de hoxe o sistema que estamos utilizando en Galicia para desfacernos dos residuos. Evidentemente, a Comunidade Económica Europea o que intenta ir a métodos de reciclaxe de aproveitamento do lixo que se pode aproveitar, como pode ser o contenedor marrón. Falando en plata, porque non se falou de números, o tema é que pasamos de pagar 66 euros por tonelada, vamos a pasar a pagar 108 euros por tonelada. Evidentemente isto vai repercutir nos veciños, isto non hai volta de follo, con lo cual van ter unha importante suba no seu recibo de lixo. E eu, sinceramente, supoño que todos que estamos aquí, pero eu estou aquí para defender os veciños de Burela. Non estou para defender nin a un partido, eu estou aquí para defender os veciños de Burela. E pareceme desproporcionado. É máis facelo de maneira unilateral e sin contar con nadie. Paso, non vou ler todo o rollo que me escribiron aquí, vou pasar á proposta de resolución.
Bueno, o primeiro punto de acordo sería manter o canon establecido aos concellos galegos adscritos á xestión de residuos en Sogama de 66 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido, o IPC. Punto 2, manter a anterior bonificación do 15% deste canon unitario cos mesmos requisitos, resultando así un canon bonificado de 56,10 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento correspondente do IPC. Que se reparta a contía de 12.100 millóns de euros en concepto de fondo ambiental entre todos os concellos galegos, utilizando como criterio de reparto o número de toneladas depositadas por cada concello. Trátase de diñeiro que pertence ás entidades locales que son detraídos dese fondo de cooperación local. Cuarto punto. Que achegue a Sogama a cantidade total recadada en concepto de imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a incineración de residuos para implementar bonificacións no canon dos concellos. Deste xeito, cumprir os obxectivos marcados coa creación deste tributo, como poden ser promover a reducción de produción de lixo e incrementar a reciclaxe dos envases lixeiros. Trasladar esta rebaixa aos recibos aos recibos da veciñanza e implantar recollida separada de materia orgánica. Instaurar un programa de compostaxe domiciliario ou comunitario nos concellos. Incrementar as subvencións aos concellos para a implementación de medidas que contribúan á reciclaxe dos biorresiduos, na medida en que boa parte dos concellos pequenos non dispoñen dos recursos para a implantación da recollida selectiva. Sexto punto, que se constitúa unha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente e Facenda e a FEGAM para determinar as condicións do canon para o ano 2025, antes da aprobación dos presupostos da Comunidade Autónoma, e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galicia, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia de súa dimensión, acceder á reducción do canon, aínda que non incorporen o quinto contenedor, e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos. E o último punto, sétimo, ampliar as plantas de biorresiduos existentes, como estaba previsto no Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia 2010-2022, para favorecer a xestión de proximidade. Estes son os puntos de acordo que propoñemos. Esperemos que conte co apoio do Pleno. Señor Rouco. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois tendo en conta o que nos aclarou no punto anterior, que isto iba a ser debatir como unha moción, pois nos imos a facer, o Grupo Municipal Popular, uso dunha disposición que vostede xa utilizou ao longo deste mandato, en algunha ocasión, e imos a presentar unha emenda de substitución a esta moción. Vale? Que se basea na seguinte exposición de motivos. Que a mediados deste ano, a Sociedade Galega do Medio Ambiente, Sogama, procedeu a actualizar o canon de 2024 tras as medidas aplicadas polo Estado no marco da Lei 7/2022, de 8 de abril, de residuos e solos contaminados para unha economía circular, como, por exemplo, os impostos ao vertido e á incineración. Uns tributos que representaron o pasado ano unha contía de 9,1 millóns de euros que a empresa pública soportou cos seus propios recursos, apoiando aos concellos para non gravar as arcas municipais. Non son tan malos. Ademais, a través dunha orde ministerial publicada a mediados de 2023, o Goberno Central suprimiu a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, comprometida ata o ano 2026. Cambiou de opinión. Momento no que finalizaría a súa vida útil e diminuiu a retribución á explotación da planta de coxeneración, ademais de recuperar o imposto eléctrico do 7%. Durante o período de exposición da Lei Estatal de Residuos do ano 2022, a Xunta de Galicia presentou alegacións á implantación dos novos impostos, ao tempo que pediu á FEGAM, Federación Galega de Municipios e Provincias, que a secundara, facendo esta oídos xordos á solicitude trasladada polo Goberno Autonómico. Se ben o Estado e o propio Partido Socialista escúdanse no argumento de que a aplicación dos impostos ao vertido e a incineración obedecen á transposición dunha directiva europea, o certo é que na actualidade a práctica totalidade dos países europeos non instauraron eses tributos. Non temos por que ser os primeiros, señor Pillado. De cara a 2025, procedeuse ao anuncio de que Sogama prevé establecer unha nova actualización do canon, dada a intención do Estado de dar continuidade a estas medidas. Isto suporía que dunha media de 66 euros tonelada, como xa anunciamos antes, que os concellos abonan este ano, grazas á aportación da Xunta a través do Fondo de Cooperación Local,
que son os 12 euros por tonelada, co cal serían 78 euros, o canon do próximo exercicio ascendería aos 108 euros que xa enunciamos anteriormente. Por todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Burela presenta as seguintes propostas de acordo. Exixir ao Goberno Central que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. Exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, ao que tiñan dereito ata o final da súa vida útil de 2026, e unha vez que o Goberno Central atenda estas peticións, exixirá a Sogama, Sociedade Galega do Medio Ambiente, que se comprometa a non aplicar a suba prevista para o ano 2025. Como ve, nós non queremos que suban os impostos. E, por certo, antes de finalizar, dúas apreciacións, collendo o guante do señor Fernández Rei. Sí, os veciños e veciñas de Burela cada 4 anos demostran a súa intelixencia. Mire, se son intelixentes, que o Partido Socialista, do que vostede forma parte, baixou máis dun 10% nos votos nas últimas locais, e o Partido Popular subeu un 53%. Mire que son, fíxese vostede, no mandato anterior gobernaban en solitario, e agora teñen que gobernar en coalición. Pase niñamente, pase niñamente. E outra cuestión, cando di que sempre defendemos a Xunta e tal, oia, vostede ten ben pouca memoria. Dende que estou eu do ano 19, xa houve varias cuestións que viñeron aquí a pleno que trouxeron vostedes, e algunha incluso o Partido Socialista, que nós consideramos que eran positivas para Burela, e en contra das directrices de Santiago, nosotros votamos a favor das súas propostas. Mire se nos importa Burela, e nos demostrámoslo. Moitas gracias. Señor Pillado. Por alusións, primeiramente, logo xa paso a seguir co tema que estamos a tratar. Concordo totalmente co que din de que os veciños de Burela votan correctamente, sobre todo cando se cambia do contexto das eleccións. A diferencia de votos que ten o Partido Popular nas locais e nas autonómicas é abismal, e iso é a intelixencia que demostran os veciños e as veciñas de Burela. Non sei se é polo candidato, iso xa é interpretativo e que o interprete cada quen. E logo corrixillo unha cousa. Vostede deu a entender que no mandato anterior gobernaban en solitario porque tuveron a maioría absoluta. No mandato anterior o PSD da PSOE non tiña unha maioría absoluta, porque o seu líder dixo que non era presidente porque non quería. Algo que evidentemente é falso. Pero nós podemos dizer que no mandato anterior non entramos no goberno porque non quixemos, a diferencia do señor Núñez Feijóo. E volvendo ao que di de que vostedes están a favor dos veciños e non están a... Mire unha cousa. É que os puntos que acaba de enumerar que non son sorpresa, porque polo que fora xa os coñecíamos, non? E exixir ao Goberno Central que dé marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade de tratamento de residuos. Vostede dirá se está a favor de que non se grave a incineración e o soterramento de residuos, que é un feito, está demostrado científicamente que son as peores técnicas para tratar os residuos e as menos eficientes, desde o punto de vista do rendimento económico e medioambiental. E logo di, exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, ao que tiña dereito ao final da súa vida útil, e que é o que lle digo. É que vostedes asumiron unha competencia que foi a única que asumiron en 15 anos e agora estánlle pedindo ao goberno devolver, porque non lles convén. Vostedes sacaron na prensa, con notas de prensa, que era un éxito que iba a recaudar a Xunta de Galicia. Que era un éxito e agora estánse desentendendo porque non lles interesa. E logo, claro, que o terceiro punto xa é maravilloso. Que unha vez que o Goberno Central atenda estas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a súa prevista. Claro, é que só faltaría que sin aplicar sin isto que exixen ao Goberno, que Sogama ainda se aplicara o canon. Só faltaría que aplicara un canon porque sí, para repercutir nos veciños. Pero di vostede que vostede está cos veciños, que non está coa Xunta, con Sogama, pero claro, vostede aquí ten que decidir. Porque aquí, como lle digo, que se xoga é a un sistema que é gravoso para o medio ambiente, para os veciños e as veciñas polo seu coste, ou buscar un sistema que seña máis beneficioso en todos os sentidos. E ten que decidir. Pero polo momento o que fixo a Xunta foi, como lle dixen, xa é a terceira vez que lle digo, aplicar 750 millóns de euros en proxectos que estruturan máis ese sistema, que promocionan máis ese sistema. É dicir, ten que elixir se o que lle interesa é defender o negocio, por exemplo, o contrato de transporte de residuos adxudicados en 2015 por 10 anos a UTE, Copasa, Renfe, Logueiral,
por 131 millóns de euros. Planta de clasificación de residuos e evaluación de combustible adxudicada en 2016 por 15 anos a UTI, Valtalia, SETEC, Sociedade de Polímeros, 275 millóns de euros. Planta de coxeración e termoeléctrica adxudicada tamén para incinerar en 2021 por 10 anos a Sociedade Polímeros SETEC, Obras Hidráulicas, Grupo Valtalia, por 238 millóns de euros. Teño hasta 9 contratos eses, que a Xunta firmou con empresas, a maioría delas vinculadas con un determinado grupo empresarial, que o que fan é continuar co sistema, que sabemos que é lesivo, e polo que vamos ter que pagar máis os veciños, pois ten que dicirse apoia eso, por interese que teña a Xunta coa sociedade que teña a Sogama, ou apoia aos veciños. É o que ten que decidir, se está cos veciños ou está con estas empresas. Iso é o que estamos aquí a barallar. Entón, claro, a minha impresión que me dá é que non está a dar, que non está cos veciños e que está a dar a espalda. Entón, por iso nós, evidentemente, apoiamos a moción que presenta o Grupo Socialista, porque vai moi na liña da nosa, en termos xerais estamos de acordo, e non podemos estar a favor da súa emenda. Moitas gracias. Señora Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, eu vou ser máis concreto, máis escueto. Son consciente que os veciños e veciñas de Burela pois entenden todo o que se está a falar aquí neste pleno, non? Bueno, todos saben e entenden perfectamente a posición de cada partido. Eu vou, digamos, sordear as ideas, as miñas ideas en voz alta, pois para concentrarme un pouquiño e para saber que vou a dicir, non? Sintetizando, aquí o que estamos a debater son unhas tasas que veñen de distintos niveles, nivel nacional, nivel autonómico pasa aos concellos e os concellos vai nos repercutir nos veciños. Sintetizando un pouquiño, ese é o sistema, non? Que estamos facendo aquí? Pois que os distintos concellos, neste caso tamén o Concello de Burela, pois insta a distinta administración autonómica, neste caso, a que esas taxas pois non se leven a cabo. Claro, aquí faltame, como dixen antes, faltame formación e información para valorar e para decir máis concretamente a miña posición, non? Lóxicamente, habrá xente que este en contra de que se lle suban os impostos e habrá outra que diga, hai que pagar impostos para ter os servicios que corresponde. Entón, claro, pero vendo esta síntese de instar a outra administración é como, por exemplo, si os veciños e veciñas de Burela crean un escrito onde instan ao Concello a non subir o 9% da taxa de auga que queda pendente por subir. Nesta legislatura xa se subeu un 9%, como dixo o señor Fernández, de forma unilateral por parte do Concello, e ainda queda outro 9% que hai que subir para que vai repercutir, lóxicamente, nos veciños e veciñas de Burela. Tendo un pouco todo isto, esta tesitura, pois claro, dices, vale, exígese a Xunta de que non se carguen as taxas, pero, sin embargo, o Concello sí que pode facelo. Faltame, aí é onde non chega o meu nivel de inteligencia. Eu entendo que nos están vendo aquí na sala ou que nos pode estar seguindo a través dos medios telemáticos, pois teno claro, eu igual non dou un nivel suficiente como para entender que eso, que se solicite que non se suban as taxas dos concellos a outra administración, pero, sin embargo, que sí, que non haxa ningún problema en que desde o propio concello se suban as taxas. Como dixen antes, non teño moita máis información, ni información como para poder valorar. Agora estamos no segundo movimento, a oda ás taxas, pois, oye, que hai que facer esta guerra política. Moitas grazas. Señor Fernández. Bueno, moitas gracias, alcaldesa. Vamos a ver. Estamos comprando unha subida do 9% de agua que había que aplicar, efectivamente. Non nos gustou aplicarla, xa eu digo. Non nos gustou. Había que aplicarla. Estamos falando dun 65% de subida, un 65%. Ahora é o mismo. Bueno, pois é o mismo, xa está. Bueno, usted sabe canto pagamos de Sogama ao ano? O Concello? Non sabe. O señor Rouco tampouco, seguro, non? Sabe? Non o sabe? Sabe. Joder, con listo que é usted, carambas. Non me saberá eu. Mais ou menos. Non lle bota un cálculo. Nada. Vale. 240.000 euros. Vale? Mais ou menos, non estou facendo... Pois con esta subida de 65%, que son uns 150.000 euros máis, seríamos a pagar 400.000 euros. E xa lle digo, eu penso que hai que ser pragmáticos nesta cousa. Aquí é cuestión de dicir, estamos de acordo con que lle suba a taxa aos veciños ou non estamos de acordo. Nosotros non estamos de acordo, xa está. O sea, non estamos con esta subida, eu non digo que non hai que subila, ao mellor hai que subila. Ahora, o 65% parece algo excesivo. É máis derivado dunha mala gestión.
porque se fixan as cousas ben, bueno, pois hai que subir, porque dice Europa que hai que subir, bueno, pois estamos facendo as cousas ben. A nosotros puxanos a zanahoria aquí diante, venderonos o tema do contenedor marrón, hai que implantar o contenedor marrón, porque eso vai ser, e danos un 15% de descuento. E dixe, bueno, menos a nada, xa non lo cepillaron, xa volou. Eso que era tan importante, que é moi difícil de gestionar, por certo, moi difícil de gestionar, pois xa nos chulearon o 15% que nos daban. Entonces, aquí a cuestión é así, é dicir, defendemos aos veciños de Burela, os que estamos aquí. Fora de que teñamos un partido político, eu aquí estou defendendo aos veciños de Burela. Defendemos que non queremos ese taxazo ou queremos que suba. Xa está. Ou podese negociar, que o que estamos pedindo que tamén que se senta a Consellería, coa FEGAM e con Sogama, e a mellor pode haber fórmulas para que esta subida non seja tan grande. Estamos falando dun 65% de subida. Este compáramo con subida do 9%, vamos, todos apagámonos. Nada máis, alcaldes. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Teño aquí material para dar a tomar, Bueno, vou empezar co señor Eiroa. A palabra que vostede buscaba na súa intervención, permítame o atrevemento, pero creo que era falta de coherencia por parte do goberno local bipartito. Están coas subas que aplica o goberno bipartito aos veciños e veciñas de Burela, pero non están coas subas que aplica a Xunta de Galicia. Iso é falta de coherencia, non? Mire, falaba dos cartos o señor Fernández Rey, dos cartos que lle costan, mire. Volveremos a dicir neste pleno, por se hai alguén que dos que están aquí que non nos siga habitualmente. Mire, vostedes, cando foi que aplicaron de forma unilateral como goberno esa renovación automática sin sacar concurso público do suministro de auga, esa renovación en precario, que son 70 e pico mil euros de canon para o Concello, máis ou menos. Cando noutros concellos daqui da contorna subiran ata os 180, 190, 200.000 euros de beneficio para o Concello, aí xa lles dixen, oiga, vanse arrepentir, porque os cartos fan falta. E son cartos moi útiles para a veciñanza de Burela, para poder facer cousiñas, axudar as asociacións, por exemplo, pagar esta suba do canon de Sogama. Mire que útil sería se vostedes non renovaran en precario esa concesión. Oia, se vostedes tampouco renovaran o contrato da recollida do lixo, ou hubieran traballado, ou hubieran sacado un concurso público axeitado, ao mellor non teríamos estes problemas. Pero sorpréndeme que o señor Pillado, neste caso, toca a él, que se mostrou no seu momento co contrato do suministro de auga tan defensor do gran capital dunha empresa privada, agora critique estas 8, 9 empresas ou que estuvo falando aí un momento. Por certo, unha cousa, cada un fai o que quere no seu grupo político e no seu partido político no que milita, pero cando fan un cortapega dunha moción copiada de outro concello, cando menos, procuren cambiar o logo o nome do Concello. Aquí o señor Pillado ten a moción do PSOE co nome do Concello de Valdoviño, se non mirei mal. Cando menos, oia, eu entendo que non todos somos tan orixinais, pero... outra cousa, hai que escoitar ben, como dice o señor Pillado, hai que escoitar ben. Eu non dixen que fora listo. De feito, en algún pleno dixenlles que eu era probablemente o concelleiro que máis se trabucaba. Ás veces hasta trae os calcetis de diferente cor. Fíxese ben vostede. O que si dixen e manteño ata o día que suceda ao contrario é que o Grupo Municipal Popular non se equivoca. De momento non se equivocou. Iso sí que o manteño. E seguirei non mantendo ata que chegou o día que nos caen chuzos de punta. Isto por un lado. No último ano e medio, diversas medidas aplicadas de forma unilateral polo Estado lastraron as contas de Sogama ata o punto de provocar que a empresa pechara o exercicio 2023 cunha perda de 18 millóns de euros. Perda, señor Pillado. Os datos difieren bastante. Logo de varios anos de estabilidade financeira, nos que realizou investimentos por máis de 100 millóns de euros. Non estuvo quieta. Para prestar un mellor servizo. As medidas estatais supuxeron un sobrecusto de 39 euros por tonelada.
pola xestión dos residuos urbanos que a empresa recibe e trata nas súas instalacións. Entre as mesmas destacan as seguintes: o imposto estatal sobre o vertido e a incineración, e a orde ministerial de xullo de 2023, mediante a cal se eliminou a retribución ao investimento da planta termoeléctrica, como xa dixen anteriormente. A Xunta de Galicia presentou alegacións á Lei 7/2022 apostando firmemente polo incentivo e non pola penalización como principal vía para fomentar a reciclaxe, que é precisamente o espírito da norma. Como, por exemplo, cabería aludir ás sucesivas bonificacións aplicadas por Sogama aos concellos dende 2019, un 10%. Dende 2019, do 10% ata 2022, cunha rebaixa adicional do 5% para todos os entes locais e do 15% en 2023. Promovendo con isto unha reducción na produción de residuos de orixe, a reciclaxe, o fomento da recollida diferenciada de materia orgánica a través do contedor marrón e a rebaixa das taxas a pagar polos cidadáns. Estas bonificacións supuxeron un aforro para os galegos, aí incluíense tamén os veciños e veciñas de Burela, de máis de 20 millóns de euros. Aínda que se convidou a FEGAM, Federación Galega de Municipios e Provincias, para que se sumase as alegacións presentadas pola Xunta, tal como dixen, esta negouse. Tamén, tampouco a Federación Española de Municipios e Provincias, presidida por aquel entón polo alcalde de Vigo, Abel Caballero, creo que do Grupo Socialista, Partido Socialista, creo que é, fixo movimento algún para salvagardar as arcas locais. Fronte a un sistema colectivo de xestión como Sogama, que ten demostrado o seu bo funcionamento, tal e como dixemos antes, o terceiro máis económico, o Goberno Central alterou as regras do xogo, encarecendo a xestión. De feito, o modelo Sogama, que aposta pola reciclaxe e inviste na tecnoloxía máis avanzada para recuperar por esta vía a maior parte posible de lixo, vese penalizado fronte a plantas menos eficientes e respetuosas co medio ambiente. Compre lembrar que o sistema de xestión de Sogama cumpre fielmente cos preceptos da Unión Europea. Vostede parecía que quería dar a entender que a Sociedade Galega do Medio Ambiente non traballaba de forma irregular ou anómala. Priorizando a aplicación do principio dos 3 Rs, reducción, reutilización e reciclaxe. Ante a ameaza de que as decisións do goberno do señor Sánchez, e creo que socialista tamén, supoñen para a viabilidade da empresa, Sogama levou a cabo un estudo para activar un plan de acción que lle permitirá paliar os sobrecustos e que fose o menos lesivo posible para as arcas locais e os petos dos cidadáns. A mediados deste ano, a empresa, logo de aplicar a súa proposta pola Federación Galega de Municipios e Provincias, e aos concellos adheridos procedeu a actualizar o canon. Con tal fin, eliminou a bonificación de 2023, supedita á implantación do contedor marrón, toda vez que a legislación fixou o 31 de decembro deste ano como prazo límite para instaurar a recollida diferenciada de materia orgánica. Aquí xa empezamos a aplicar antes. Ao mellor non había tanta presa. Estableceu un importe medio de 78 euros por tonelada para todos os concellos, que baixou ata os 66 euros por tonelada. Logo da aportación por parte da Xunta de 12 euros por tonelada, a través da Fondo de Compensación Local. Coa vista posta nos orzamentos de 2025 e tendo en conta que o Estado non rectifica nin dá marcha atrás as medidas aplicadas en 2023, Sogama abordou un novo estudo económico, cuxo resultado apunta á necesidade de propoñer unha nova actualización do canon para o próximo ano de 108 euros por tonelada. Repito, o terceiro máis económico, a fin de salvagardar a sostenibilidade financiera do seu modelo. Ao igual que fixo en 2024, a Xunta está a analizar posibles medidas a adoptar para minimizar o impacto nas arcas municipais. Logo non está quieta. Igual que di que vostede que non está quieto no da radio, a Xunta tampouco está quieta neste tema. Ben ben. Actualmente, Sogama ten un desequilibrio financiero de 30 millóns de euros. Non hai beneficios. Vese abocada a materializar unha nova actualización do canon. Sogama asegura que se o Goberno Central rectifica e dá marcha atrás nas medidas económicas adoptadas, a compañía, de forma inmediata, anula a súa proposta de actualización do canon para 2025. Isto dixo públicamente. En relación ás declaracións dos partidos da oposición, BNG, PSOE, chama a atención que culpen a Xunta e a Sogama do impacto económico que supoñen distintas medidas
cociñadas en Madrid, e ademais co beneplácito do PSOE e do BNG, que avalan deste xeito o afán recadatorio do goberno do señor Sánchez sen importarles a situación económica dos concellos e cidadáns. O que está a facer a Xunta é precisamente aliviar a presión do Estado sobre os concellos e cidadáns e traballar para buscar alternativas viables. A oposición escúdase en que a aplicación dos impostos ao vertido e a incineración emanan dunha directiva europea, pero nada di que, tal e como os dicen hai un momento, a meirande parte dos países europeos, repito, a meirande parte dos países europeos decidiron non aplicar estes impostos por consideralos inoportunos e ineficientes nuns casos e noutros establecendo moratorias aos mesmos. Poderíase facer en España tamén. Os impostos estatais, que o goberno central cualifica de verdes, son simplemente unha moeda de cambio utilizada polo señor Sánchez para a captación de fondos europeos. Moitas gracias. Xa non sei nin a que me... Porque, señor Pillado. Ben, a ver, é por... Sí, ten razón. Perdón, señor Eiroa. No, simplemente para pasar, vou pasar rapidamente porque, madre mía, eu desconectei hai un pedazo, pero bueno, insisto, desconectei en general, porque como dixen ao principio, isto é un trámite que non se vai solucionar aquí no Concello de Burela, todo o que se fala está moi ben, supoño que a xente que nos sigue a través dos medios telemáticos ou os que queden, o público aquí presente está entendendo todo á perfección, e pouco máis teño que decir. Nada, simplemente contestarlle antes ao señor Fernández. Claro, as cantidades son subxectivas. Decía antes, é que parece moito un 9 e un 65, eso son cantidades que se pode ter unha opinión subxectiva. Eu falo do concepto. Hai que subir taxas, non hai que subir taxas. Se hai que subir taxas, habrá que poderánse subir onde corresponda. Se non se poden subir taxas, non se poden subir taxas. Eu falo del concepto. Esa é a cuestión, el concepto. Nada máis, gracias. Ben, xa sei que queres turno de peche, pero como é unha emenda, pecha o señor Rouco. Despois votamos a moción. Podo intervir? Sí, intervén. A ver, se non me equivoco, vale. Se non me equivoco, fora de que ben dados tasen que xo señora alcaldesa e aparte no sentido da intervención do dereito a representación política, entendo que o turno que tuvo Alberto Eiroa agora foi o terceiro, que, se non me equivoco, a mellor contei mal, que lle correspondía a intervención de Manuel Rouco, a mellor me equivoco. Só falou, entonces equivoco, vale, entonces estamos nun turno, vale. É dicir, eu pensei que era o segundo, que xa estábamos... Nada que engadir. Estamos nun turno ordinario, corresponde, polo tanto, o... Parecería que estamos no ordinario, claro, pero o segundo turno acabou do señor Alberto Eiroa agora. Sí, polo tanto, toca peche. agora entendo, é unha cuestión discutible, pero entendo que as últimas intervencións son a penúltima o emendante e a última o proponente da moción. Ben, señor Rouco. Moitas gracias, non vou ser tan extenso, non nos quero deixar cao, xa están medio groguis. Nada, resumindo, sin dar moitos datos, sin volver a expoñer o que xa expuxen, o que quero trasladar e que lle quede claro á xente é que esta taxa non a aplica a Sociedade Galega do Medio Ambiente porque sí, porque lle dá a gana, non a aplica por iso, aplica porque, dende Madrid, suben ya el os custes con unha nova taxa e ele ten que repercutilo nos concellos. É así de simple. O que non parece coherente é que quenes están aquí en contra da subida de taxas non o estiveran no seu día cando foi o tasazo aos veciños e veciñas de Burela. Iso non é coherente. Pa uns sí e pa outros non. Dunha forma sí e pa outros non. Nós estuvemos sempre en contra das subidas de taxas, pero sendo coherentes, a luz do exposto, e tal, e como dice a Sociedade Galega do Medio Ambiente, se dende Madrid non se aplica esa suba, a Sociedade Galega do Medio Ambiente non a vai aplicar. Menos non pode facer. É que é imposible facer menos.
nese sentido. Non pode rebaixalo máis. Ben veron os que nos atenderon e escoitaron algún dos datos, que son públicos, aquí non hai nada inventado, é a terceira menos custosa. A terceira menos custosa. Os motivos, bueno, haberá que analizalos, pero é a terceira menos custosa de España. É o que hai. Menos non se pode facer para non gravar as condicións dos veciños e veciñas dos galegos, en particular dos veciños e veciñas de Burela. O resto son brindis ao sol. O que propoñen nas mocións, tanto o BNG como o PSOE, son brindis ao sol. Moitas gracias. Señor Fernández. Tócame, por fin. El concepto es el concepto, señor Iruá. É o cartiño o cartiño. Claro. Entonces non é o mismo un concepto dunhos cartiños que doutros. Eso non é o mismo. Se volveu agora o señor Rouco co tema da renovación do contrato de auga. Está facendo, xa lle dixemos por activa e por pasiva, está comparando contratos que non teñen absolutamente nada que ver. Pero non só eso, senón que ademais dícenos, eu que vos pagou a empresa, pagadillo a Xunta. Pagadillo a Xunta, non fagades obras que hai que facer no pueblo, non, pagadillo a Xunta para pagarlo de Sogama. Home, hai que ser máis serios, hai que ser máis serios, eu creo. Tamén non sei que falou do contrato de basura, non temos contrato de basura, non facemos, non, que non recollen a basura. Ou mandámoslo usted recollela, claro. É que dicen unhas cousas que non... Aquí estamos falando, hai unha subida dun 65%, que non dicimos que non haxa que subirla, que posiblemente haxa que subirla por algún tema. Polo tema derivado da directiva europea. Pero sentémonos a falar, sentese a falar cos concellos. A min costa moito creer que un alcalde do PP esteña de acordo con isto. A costa moito creelo, porque un concello pequeno que teña os problemas de deuda, como teñen moitos, que non é o caso de aquí, pois vai nos pasar canutas. Así que extrañame moitísimo que pode estar de acordo con isto. Claro, vamos metelo para o Fondo de Compensación Ambiental, para darlo en subvencións. Vamos darlo en subvencións, desas subvencións que salen que hai que presentalas ás 12 da noite, que ás 12 e un minuto xa non quedan cartos. E casualmente, o 80% dos cartos para os concellos do PP. Hostia, eso fazese trampa ao solidario. Devolvamos cartos a min, como dice a nosa moción. Tanto genero, devolvamos cartos a min, desa generación. Tanto reciclo, devolvamos cartos. Que nos apuramos moito en meter o contenedor marrón. Ostras. Xa lle dixen antes, nos deron a zanahoria, que nos iban facer unha rebaixa. Pois apuramos, precisamente por eso nos apuramos a poñela. Por eso é máis polo plazo que nos marcaban, que o 31 de diciembre tiñan que estar imposto. Xa despois dunha moratoria de los siglos, porque o noso contrato de basura xa contemplaba o contenedor marrón, cando na maioría non, na totalidade dos concellos de volta non se falaba nin do contenedor marrón. Nosotros xa nos adiantamos a eso. E xa o metimos no contrato de basura, con lo cual non nos costou absolutamente nada a implantación. Pero, claro, o 31 de diciembre tiñamos que ter todo o mundo posto nas calles. E resulta que estamos tirando 3 concellos. Na nave de Cervo estamos tirando 3 concellos. Por certo, o que máis, ou dos que máis, Burela. Entón, home, non me diga que non, apuramos moito en poñer o marrón. Usted está me falando de que hai que aforrar, e resulta que facemos unha medida para intentar aforrar a basura que tiramos, e díceme que critícanos eso tamén. Home, non hai un criterio, non hai unha seriedade, sinceramente. Nada máis. Ben, procedemos a votar a emenda. Votos a favor da emenda? 5 votos a favor. Votos en contra da emenda? 7 votos en contra. Abstención? 1. Votamos a moción. Votos a favor da moción? 7 votos a favor. Votos en contra da moción? 5 votos en contra. Abstencións? 1. E pasamos xa ao último punto de rogos e preguntas. Antes de anotar os rogos e preguntas que teñen, imos a contestar as preguntas que quedaron pendentes do pleno anterior, e para iso paso a palabra á señora Hijo. Gracias. Sí, primeiro, antes de nada, quería comentar que o da Caravana Morada, como antes o mencionou o señor Rouco, foi subvencionado, vale, polo Pacto de Estado. Por eso non aparece como gasto. Bien, como tamén noto que Ai, perdón, non sei, pensei que había sido vostede, perdón. Como noto que o descoñecen, pois, bueno, voulles explicar tamén como funciona a xestión das facturas, vale? O proveedor sube a factura pola plataforma electrónica que é FACE
ou por rexistro. E aí ten que incluir sí ou sí datos fiscais, importe e concepto. Vale? Despois de aí pásase a fiscalizar as facturas, hai un decreto que ordea o pago, está a orden de pago e finalmente un informe de intervención para formalizar esa orde de pago. Vale? Entonces, cando a concelleira do Partido Popular, a señora Fernández, falou de facturas varias e distintas cantidades a favor dun particular con conceptos relacionados con libros, se revisaran un pouco máis, verían que corresponde con 3 facturas dunha librería, e repito, nas facturas veñen todos os datos, teños aquí, é dicir, aquí están as facturas, por se as queren ver. Bueno. E son para libros para o Centro de Formación Ocupacional e para a biblioteca. Vale? De feito, algúns destos pois son subvencionados tamén. Entón, sí, quería facer aquí unha puntualización desto de que nunca se equivocan, pois aquí xa meteron unha. Sí. Sí. Seguimos. Voulle explicar tamén que a maioría dos concellos da nosa dimensión contratan consultores pola necesidade de obter coñecementos especializados ou para optimizar procesos, vale? Nos casos que preguntou a concelleira do PP, a señora Fernández, no anterior pleno ordinario, a factura de Galicia Consulting por importe de 14.338,50 euros corresponde coa memoria xustificativa e pliego para a licitación do servizo de recollida de residuos urbanos e a limpeza viaria e das praias. A factura por asistencia técnica á Mesa de Coordinación de Violencia de Xénero, que ven no detalle organizar convocatorias e reunións, elaborar actas, asesoramiento e revisión de protocolos, por importe de 8.058,60 euros, pois neste caso foi subvencionado polo Pacto de Estado. Vale? Desde que existe a Mesa do Concello xa fai anos, vense facendo así, non é algo novo que estemos facendo desde este equipo de goberno. Outras facturas que preguntou era de consultoría implanta esquema de seguridade por importe de 1.724,25 euros. Corresponde co proceso de implantación da normativa para a protección da información pública en España, algo obrigatorio e moi específico. A factura del consultor de los ayuntamientos por importe de 3.850 corresponde coa factura dun servicio de consultoría xurídica para poder acceder a unha base de datos xurídica necesaria para o traballo diario dos habilitados e de calquer funcionario que informe xurídicamente. Teño aquí outras tamén que había consultado a señora Fernández, que era, por exemplo, o Servicio de Gabinete de Comunicación por importe de 1.498 euros ao mes, pois é a forma de ter a poboación informada nos asuntos do Concello, tanto na prensa como nas redes sociais e demais, vale? Esta fíxome tamén bastante gracia, o tema do Día de Galicia, 2.400 euros polo escenario e 3.993 a actuación, dixeron que lles pareceu caro para ese día, pero comparado con que? Vale? Falamos da contratación de Lontreira, que é un grupo de revelación galego, vale? O noso equipo aposta pola cultura e apoiamos que se traigan grupos a Burela, como tamén apoiamos que se traiga a Feira Bonito, por exemplo, o grupo Walsh, que foron 18.000 euros, ou da Osa do Mar, Iván Ferreiro, por 28.000 euros. Ambos patrocinados pola Xunta de Galicia, e que co vostedes se fixeron a foto para o cartel. Eso para un día, vexo que non lles pareceu caro, non? Os señores concelleiros e concelleiras do Grupo do Partido Popular. Nós si valoramos a importancia destas actuacións, vale? Para nosotros si ten valor. E xa para rematar, consultaron por un viaxe en concepto servicios de transporte de viaxeros para ustedes por importe de 3.960. Parece que polo menos nos fóramos a Cancún. Pois non. É o viaxe que fomos a parte de Burela a Madrid para gravar o programa de televisión española Grand Prix, no que Burela participou representando a Galicia. Vale? Representábamos a Galicia, Burela, e salíamos na televisión española infinitas veces. Tivo unha gran repercusión para o noso pobo e, insisto, vamos, as facturas están totalmente detalladas. Eso é básico. Nada máis, gracias. Ben, pasamos ao turno de rogos e preguntas. Non sei quen vai intervir polo Partido Popular. Señor Rouco. Moitas gracias. Nesta ocasión será a señora Fernández a que interveñan por nós. Pero antes de que pase ao seu turno,
teremos que volver a sacar algún vídeo que publicamos en redes sociais nos que se ve o pantallazo das facturas que están incompletas para recordar a señora Eijo. Señor Rouco, saque os vídeos que queira, méteos en edición, o pleno está completo, gracias a Dios, en YouTube, así que faiga as edicións que vostede queira. Temos un programa que gestiona, as facturas métense por rexistro ou por face. Si ten dúbidas, pase ao seguinte paso, como xa fai algunhas veces. Señora Fernández. Buenas noches. Buenas noches a todos los que nos están viendo. Yo con el tema de las facturas no me quedo conforme tampoco. Entonces, yo las facturas que dije en un momento dado, que no contenía ni cuantía, ni quién pagaba, ni nada, son concretamente 3 facturas que vienen en la página 10 y 11, la 1084, 1086 y 1087. No sé si son las que... Faga o favor, de verdad, lle lo pido. Sabe que como membro da corporación pode solicitar por rexistro acceso a esas 3 facturas e serán facilitadas, porque o que non... Claro. Xa as teñen. Sí. Por lo menos en las nuestras. Vale. Solicitaronas por rexistro esas 3 facturas. Están no expediente, pero solicitaron as facturas que meten por face as empresas. É que no expediente de dación de conta de decretos de alcaldía non é o total. Pidan acceso ás facturas. Continúe, señor Fernández. Bueno, señora. Bueno, pues vale, pasamos a las preguntas entonces. Una de las preguntas que traemos es por qué la calle Rosalía de Castro permanece con las luces apagadas cuando las calles limítrofes las tienen encendidas cuando empieza a disminuir la visibilidad por la noche. No sé si me puede decir. También, ¿por qué un año después de traerlo a pleno aún no se ha solucionado el estacionamiento indebido que hay en un conocido aparcamiento de la calle Rosalía de Castro? Porque son muy evidentes los signos de abandono. Esto ya nos lo comentaron varias veces. Las personas que acompañen a otras con movilidad reducida van a poder acceder a la zona posterior del centro de atención primaria con sus vehículos para permitir que los usuarios con dificultades de movilidad accedan con comodidad sin que sean sancionados por la policía local. De ser así, ¿cuál es el procedimiento que deben seguir? Ya que ha habido varios que han sido sancionados. Y luego también tenemos unos ruegos que nos hacen los vecinos de Burela. En este caso, los vecinos de Los Castros nos trasladan lo siguiente: la necesidad de que se solicite a los titulares de las fincas citas al lado del camino que va de Los Castros a la carretera de la Marosa, pegado ahí a las últimas casas, que se gestione, acorde a las ordenanzas existentes, la biomasa existente en las mismas. También varios vecinos nos piden coherencia por parte del gobierno local a la hora de editar las ordenanzas, ya que desde el concello nos pidieron a los vecinos que usáramos los contenedores a partir de las 8 de la tarde, todo el verano. Y los servicios municipales que hacen la recogida abrían durante el verano a pleno sol pues los contenedores. Entonces, los vecinos están así un poco desconcertados. También nos piden que dicho servicio municipal de limpieza se encargue de recoger de las playas lo que el mar trae y que no solo se retiren cuando los vecinos lo suben al Paseo del Cantiño. En esta ocasión fueron unos neumáticos, uno de ellos de gran tamaño, que tuvieron que subir entre varios. Muchas gracias. Señora Iroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Nesta ocasión sí que traigo un rogo e unha serie de preguntas.
Ben, o rogo que traemos é referente ao paso de peatóns que levamos solicitando xa hai tempo na avenida Arcadio Pardiñas coa Rúa do Río. Contemplamos que o plan de mobilidade presentado o 19 de agosto, hai uns días, pois recolle esta demanda que levamos solicitando, pois eso, como ben digo, desde os primeiros momentos desta legislatura. Como ben destaca o plan de mobilidade, é unha actuación a medio prazo na que consistiría en instalar un cruce seguro nesa zona. Pero, bueno, mentres non se leva a cabo, pois sigue existindo un perigo real aí porque a xente sigue cruzando como anteriormente estaba o paso de peóns e sigue existindo ese perigo para a xente. Por iso, este rogo vai nese sentido, que mentres que non se leve a cabo esa actuación, concretamente a Lea 9 cruce seguro en Arcadio Pardiñas con Rúa do Río, que ten un prazo de execución medio, pois se volva a establecer un paso de peatóns pintado como había anteriormente para que os veciños e veciñas pois podan cruzar a avenida Arcadio Pardiñas nese cruce con seguridade. Este é o rogo que traemos e agora comezo cas preguntas. Ben, a primeira pregunta vai neste sentido. Que sucede coas plazas pendientes de cubrirse na Escola de Música, concretamente a de percusión e de guitarra? Tamén existe un recurso pendente de contestar en relación ao proceso de selección dun persoal contratado actualmente. Pois preguntar cando teñen previsto contestar a este recurso. Ben, a seguinte pregunta vai en relación ao Banco de Cinoche. Vimos como o día 6 de setembro se retiraron os restos do banco. Entendemos que isto se produciu porque remateu a investigación que estaba aberta para esclarecer o ocorrido e dar cos culpables do acto vandálico. Queríamos saber se efectivamente se esa investigación se rematou ou sigue aberta e se se rematou, pois cal foi o resultado da mesma, non? Por outra banda, gustaríanos saber que é o que se vai facer cos restos, se xa hai algo pensado, algún proxecto diseñado, e cal vai ser o custe para o Concello. Referente á fábrica de Gres, o solar da fábrica de Gres, que actualmente está en construción unha obra aí, saía na prensa o 28 de xuño deste ano que dicía que o Concello seguía interesado en facerse coa zona que está patrimoniada dese solar para poder darlle un uso público. Pois a pregunta vai en, bueno, gustaríanos saber cal é a parte do solar en concreto que tería ese interese e cal sería o obxectivo da súa adquisición, non? Para que se empregaría. Despois, a seguinte pregunta vai en relación aos vehículos da DGT que temos aquí en Burela. A noticia saía a finais de maio deste ano. Unha noticia que decía que se cedía por parte da DGT un vehículo ao Concello de Burela por un tempo de 3 meses. Estamos xa rematando setembro e non temos un só, temos dous aquí en Burela, que eu sepa, dous que eu vira, non sei se hai máis. A pregunta sería, bueno, que nos gustaría saber canto tempo se ampliou a cesión deses vehículos, que custes está asumindo o Concello de Burela por estas cesións, se existe algún, e, do mesmo xeito, gustaríanos saber cantos vehículos en total foron cedidos, se son estes dous ou houbo algún máis. Ben, falando do contedor marrón, que saleu antes a colación, unha nova de prensa do 23 de maio deste ano dicía que Burela ampliará en semanas o uso do contedor marrón a comunidades de veciños. Unha nota de prensa no que o señor Fernández daba unhas declaracións e a pregunta vai en que nos gustaría saber que se fixo ao respecto neste sentido e onde se ubicaron, se ubicaron eses novos contedores para as comunidades de veciños. Ben, a seguinte pregunta vai en relación a un expediente 310-2024, xustificación de dietas e gastos. Nese expediente, aparece unha dieta ao nome da señora alcaldesa, ao nome de María del Carmen López Moreno, co seguinte concepto: 15/7/24, dieta Burela, Navalcarnero Burela, 446,40 euros.
Entendemos que esta dieta corresponde co viaxe que fixo a señora alcaldesa a esa mesma localidade, a Navalcarnero, no que o día 26 de xuño se enfrontaba o Navalcarnero Fútbol Sala co Burela Fútbol Sala feminino nesa localidade. A pregunta vai, pois, bueno, gustaríanos saber si, aparte de ir ver o partido de fútbol sala, si fixo algún acto oficial como alcaldesa ou si simplemente foi ver o partido. E do mesmo xeito, pois, gustaríanos saber se foi debido a unha invitación de algún clube, de algunha entidade, de algunha institución ou si foi por iniciativa propia. Tamén, pois, bueno, aproveitando a coyuntura, si foi por medio dunha invitación, bueno, gustaríanos saber cal foi o motivo de cargar esas dietas ao Concello de Burela. Ben, despois teño aquí unha referente á Semana Europea da Mobilidade. Como podemos comprobar, o anterior domingo, día 22, pecháronse as rúas Rosalía de Castro, Pardo Bazán e Corros Enríquez pois para promover distintas actividades nesas rúas. Para poder realizar isto, levar isto a cabo, solicitouse á veciñanza que retirasen os vehículos estacionados das mesmas. Ese día, o domingo 22, vimos como nas redes sociais da Policía Local de Burela se volvía a solicitar que retirasen os vehículos que continuaban aparcados nesas rúas, xa que non veríanse na obriga de multalos. Nas mesmas redes sociais viuse como se colocaba un cepo a un vehículo que continuaba ali estacionado durante todo este transcorrer. Con todo isto, pois gustaríanos saber cantos vehículos foron sancionados ese día, gustaríanos saber en base a que ordenanza, regulamento, bando ou similar se procedeu a multar eses vehículos, si se multaron, e ademais cabe preguntar por que se lle puxo un cepo a un vehículo correctamente aparcado cando non existía ningunha norma que lle prohibise estar estacionado onde se atopaba. Moitas grazas. Ben, recollemos os rogos e as preguntas que serán contestados no seguinte pleno ordinario. Moitísimas gracias por acudir a este pleno e boas noites.